Bif. Bif. Non vos dou dada a palabra tampouco. Sí, pero non lle dou dada a palabra ao secretario nin a vos. Quero dicir, non queda grabado. Mira, que tampouco lle dou dada a palabra. Aínda que non funciona a votación, que funcione polo menos a megafonía. Non será dado en la votación. A ver, agora se lle quero dar a palabra a calquera do membro, non me vai. Aínda que votáramos a mão alzada, que funcionara a megafonía. A votación está. Un segundito. Perdón, facemos o antigo, que tome nota o secretario da acta, non funciona. A ver, damoslle un segundo máis e xa lle damos. Que teña que escribir con César Punto 13 é unha nación. Farlle que dice que... Punto 13 é unha nación. A ver, vamos, a ver, por favor, vamos a intentar facelo entón sin megafonía. A ver se só deixarlle medio minuto, e que polo menos, ainda que as votacións foran a mouse e eu vos dera dada a palabra aquí, quedaba grabado a... No. Si non... Perdón? E que pasa? Pero non o puxe. ¿Qué me dices? ¿Qué me dices, Ángel, ¿qué me dices, por Dios? Sí, pero no. A ver só conectar a Fátima se... Ah, mira, eu douche, encendo o micrófono. Sí. Non o ves aí. Sí, mira, aquí non marca, pero... Pero vai, sí, é o que está mirando. Vai. Non vai moi ben. Non, dalle. Veña, César, decretos da alcaldía. No, ya xa o dixen. Ahora vamos co punto 3. Vale. Punto 3. O punto 3 é o expediente 3983, que é un informe do seguimento do PACES. Como sabedes, o informe do seguimento do PACES, que é un pacto para reducir as emisiones de CO2 a la atmósfera, que foi suscrito por máis de 60 países e máis de 10.000 autoridades, pois é dar conta da reducción das emisiones do 18,23 de CO2 no Concello de Lalín respecto ao ano 2015. Hai un informe aí que é amplísimo, máis de 150 páxinas, e o que queira, pois, o pasamos directamente por correo electrónico. Quedan enterados. Ben, este punto realmente non tiña que vir a pleno, que tiña que vir a Comisión Formativa, pero meteron no orden do día do pleno. Punto 4, recollecemento extrajudicial de crédito número 39. Queredes que vos demos alguna explicación ou algo, ou pasamos a votalo? Pasamos a votalo directamente. Entón, votos en contra, non hai abstencións, a favor, aprobámoslo por unanimidade. Vamos a ver, vos, o PSOE, abstención PSOE, e o BNG, Abstención, Paco. Abstención. Sí. Vou berrar máis. Sí, porque non funciona. Eu creo que se pode. A ver. no O 4. punto 4, Despois de dar reconocimiento conta. extrajudicial de crédito. Venga, ahora sí que lo hacemos. No, agora sí non. Agora sí. A ver, agora. Ay, sí, ahora sí. Veña, votamos. Agora vai o chisme. Si, o punto 4. Estamos votando o punto 4.
Reconocimientos de xusticia que era decreto número 39. Espera. Begoña, ti, que votas? A ver, Abelino, estás un pouco despistado. Abelino. A favor. A favor, vale. De acordo. 11 más 1, vale. Ben, a ver, agora que vai. Perfecto. Votos emitidos 20, máis un telemático, a favor 12, 11 presenciales máis un telemático, ningún, en contra ningún, e abstencións 9. Sí. Hasta aí non chego, No, Begoña, a ver se non está en España, Está en España, está. Bueno, está cerca. Está en Galicia, ¿no? Si te refieres a que Galicia no es España, ¿no? Te refieres a que Galicia no es España. Ben, o punto 5 é o recoñecemento de honras e distincións a don Manuel Villanueva de Castro. Abondando un pouco máis no que xa vos contei no seu momento, Manolo Villanueva é un galego de pro que fixa a súa vida laboral fundamentalmente en Madrid, aínda que empezou sendo traballando aquí na televisión galega, chegou a ter cargos de moita responsabilidade, tanto en Galicia como despois en Mediaset, e durante os anos que estuvo ali, pois, a verdade é que por parte do Concello de Lalín, cando se lle pideu algunha cousa, sempre estuvo presto a botarnos unha mão. Como estaba nun medio de comunicación importante que tiña varias emisoras, pero fundamentalmente Telecinco e A4, pois, obviamente, toda a xente que ele era o director de contidos, polo tanto, era unha persona de máxima relevancia en Mediaset, pois en todo aquilo que ten que ver cos temas que lle pedíamos para a LIN, pois sempre nos botou unha mão, tanto foran pregoeiros, como foran comentadores, como foran, digamos, publireportaxes que nos facían para a LIN, de algún xeito, non publireportaxes, pero de feito, senón que, que eran cousas que fundamentalmente tiñan que ver ca feira do cocido, pero ca imaxen do pobo de Lalín. A él debemoslle que grandes pregoeiros que tivemos aquí en Lalín, dos medios de comunicación, estiveran aquí no Concello. Debemoslle tamén que as emisoras que dependían del publicaran sempre unhas referencias alusivas a Lalín e fundamentalmente a feira do cocido, que sempre, digamos, puxéronnos no mapa, algún caso de algún pregoeiro como Arguiñano, hasta fixo un programa especial dedicado a Lalín en un día a mediodía, elaborando el directamente o cocido con produtos que lle mandamos daqui de Lalín. Pasou o mesmo con Pedro Piqueras, pasou o mesmo con Pepe Ribagorda, por mencionar algúns dos máis salientables que tivemos a sorte de ter directos feitos desde Lalín. Así que deben nacidos a ser agradecidos. Eu creo que Manolo Villanueva, que é unha persoa que igual que no seu momento Fernando Ónega, nos botou unha mão aos veciños de Lalín, porque eu podo presumir da súa amizade, pero os favores que fixo ao Concello, por lo tanto, a ciudadanía de Lalín, non a min persoalmente. Outra cousa é que eu manteño unha boa relación persoal con el. Eu quero agradecerlle todo o que leva feito por nós, propoñendo para que sexa fillo adotivo deste pobo. Agradeceríalle aos distintos grupos que conforman esta corporación que o tiveran en conta. Xa vos expliquei máis polo miúdo na comisión informativa, e agora simplemente dar estas pinceladas, pero obviamente para nós Manuel Villanueva de Castro é un persoeiro relevante que axudou a Lalín en todas aquelas facetas donde lle pedimos
axuda para ter, digamos, unha boa imaxe que eu creo que a conseguimos co tema do cocido no resto de España. Así que, en agradecemento a ele, é polo que facemos esta proposta. Vamos facer o turno de portavoces. Paco Vilariño. Bo día. Ben, nós queríamos aproveitar este punto, independentemente no nome da persoa que ven hoxe aquí proposta para esta distinción, para facer un exercicio de transparencia. Quero dicir, nós propoñemos que este pleno hoxe valore para traer en sucesivos plenos ou nos próximos que se derogue desde logo o regulamento de honras e distincións. Por que dicimos isto? Porque é un sinsentido e desde logo engañar a xente que nos escoita, non? E os veciños e veciñas de Lalín. Isto é unha decisión política do goberno que desde logo non xa criticamos que as cousas non se fan así, que cando alguén se lle quere outorgar unha distinción deste tipo entendemos que ten que ter o máximo consenso e aval posible, e o que non pode ser é que isto veña avalado, insisto, un regulamento de hai anos que non é nada novidoso, pero que desde logo creo que esta vez evidencia para abrir este debate, non? Onde se abre unha proposta, un expediente, 3 persoas que para vostedes valen para todo, non? Valen as 3 persoas que conforman, cavalan este expediente de distinción, valen por unha distinción, como seguramente se lle encargan unha bomba nuclear, tamén lle farían un informe ao respecto, non? Pero que, en todo caso, hai un decreto do 15 de novembro para iniciar, desde logo, este expediente. A nós non nos parece de recibo que, desde logo, o resto de corporación, polo que significa de que, desde logo, a democracia do Concello de Lalín reside neste pleno, que non teñamos coñecemento e que haxe a 3 persoas que non as elixiu absolutamente ninguén, nin representan a ninguén, que estén traballando nalgo, insisto, para darlle un envoltorio a algo que evidentemente é unha decisión política o de darlle. Por lo tanto, nos facemos unha proposta concreta que a partir de agora valoremos, desde logo, derogar este regulamento e que este tipo de propostas vayan, obviamente, consensuadas en xunta de voceiros e, se non chegamos a un acordo, vostedes teñen a maioría absoluta para sacalas adiante, faltaría máis, pero, desde logo, non con este envoltorio que creo que entenden, tanto con vostedes como con nós, insisto, vale? Quero dicir, non é unha cuestión de quen este sentado na corporación cada 4 anos, pero que non lle atopo ningún sentido. De verdade que pensamos que temos que ser máis claros e, desde logo, chegar a consenso. Nos, sempre moi debatible quen merece ou quen non merece isto. Creo que temos un overbooking de distincións que, ao final, perden valor, e non o digo só por fillo adoptivo, senón o digo noutros premios que tamén se poden dar. Hai outros como a Gala do Deporte, que ainda hai pouco tempo que pedíamos que se retomase e que creo que ten máis vigor que nunca. Quero dicir que as distincións teñen que ir, desde logo, baseadas na finalidade que teñan, non? E non dar por un rollo de que ano tras ano se faga o mesmo. Nos, queremos facer, como pedimos unha cousa, neste punto tamén non queremos que esta persoa, digo, neste momento que vamos falar del, entendemos que tería que ser, a nós, cando menos, gustaríanos que o proceso fose ben distinto que foi. Nos non queremos empañar, desde logo, que a distinción desta persoa, e, polo tanto, creo que vostedes van valorar o xesto que imos ter e que, obviamente, o ligamos ao que anteriormente lles puxen, imos apoiar esta proposta.
Gracias, Paco. Turno para a SOE. Alba. Un segundo nada máis. Bueno, antes de nada, bo día a todos e a todas. Eu xa o dixen outro día nas comisións informativas e repito hoxe, nós vamos estar a favor, vamos a apoiar este punto que ven na orde do día, a distinción a Manuel Villanueva. O que sí que creo é que este tipo de cuestións, como decía Paco, deberían vir por consenso a pleno. Eu creo que non é de recibo que digan que levan un ano traballando neste tema, que está ben, pero claro, que nós nos enteremos cando xa está na orde do día do pleno, pois, eu creo que o resto de partidos políticos tamén deberíamos ter algo que dicir en canto ás persoas que se nomean ou se distinguen dende o Concello de Lalín. En todo caso, eu espero, porque noutros casos sí que se nos avisou con antelación ou sí que se propuxo nas xuntas de voceiros, entón eu espero que para os seguintes, máis que nada para non empañar tamén este nomeamento, nos seguintes que veña por consenso e que se conte con nós tamén. E o dito, nos vamos a votar a favor. Gracias, Alba. Turno para Rafa. Bos días. Primeiro, comenzar polo final, dicindo que este grupo vai a votar a favor, evidentemente. Asumo o que di o BNG, creo que ten toda a razón, eu creo que o regulamento de honras e distincións debería quedar derogado e negociarse un novo, porque pode dar lugar a que persoas ás que lles quere dar unha condecoración, pois, digamos que lle parezca mal que haxa un debate sobre esta consideración nun pleno. É lógico, a mí non me gusta facerlle un feo absolutamente a ninguén, é unha proposta do goberno que a persoa que se lle quere dar esta distinción, que non é unha distinción calquera, pois pareceme que correcto. Non sei se é a que faría este grupo, pero é correcto. Eu quero lembrar que dende Compromiso tamén se ten solicitado, pois, por exemplo, rúas a diferentes persoeiros, algúns significados do Partido Popular, como é o caso de Manuel Abeledo. O propio alcalde propuxo a de Monseñor Quinteiro, que eu asumo, este grupo asume totalmente. E eu creo que, antes que despois, deberíamos sentarnos a falar deste tema e despois decirlle aos membros do Partido Popular, aos que atenden o que estou dicindo e aos que atenden menos o que estou dicindo, que refírome, por exemplo, os que están cos móviles e cousas destas en un punto tan importante, que o que se debería facer en este tipo de casos é ser xeneroso, porque o Partido Popular, gustaríame continuar, por favor, porque o Partido Popular, quero lembrar que no mandato no que eu tiña a honra de ser alcalde, aquí hai algún compañeiro máis, membro do goberno, en algún pleno de honras e distincións, houve membros que votaron en contra, houve membros que se levantaron e marcharon, e este tipo de cuestións non se deben facer, sobre todo por respeto á persoa que se lle dá este tipo de distincións. Por lo tanto, anuncio o voto a favor, que sexa bo para Lalín. Estou seguro que o señor alcalde se vai encargar de que se beneficie Lalín deste nomeamento, e felicitar a persoa condecorada, na que estaremos o día que se dé físicamente. Moitas gracias. Pois, moitas gracias aos tres grupos. Eu coincido en que, con vostedes, en que o regulamento de honras e distincións é unha amalgama de un regulamento que foi cambiado un par de veces, pero que é malo de interpretar e, sobre todo, moi lioso e moi farragoso, porque fala de cousas que son tremendamente difíciles en política, e é que dice que hai que levar o expediente en secreto, cousa que non ten lógica ninguna. Iso é o caso da manteca. Un grupo se propón algo, pois non é secreto, e, sobre todo, na corporación, por levar unha cousa destas en secreto. Por lo tanto, eu que digo é que o primeiro que imos facer é, señor secretario, no pleno que ven de xaneiro, vamos traer a derogación do regulamento de honores e distincións. Derogámolo, creamos unha comisión e intentamos facer outro. Mentre non haxa comisión, pois facemos o que falamos. Pois propoñemos, alguén propón a alguén, discutímolos, estamos de acordo, vai para diante, e se non, é listo. Mentre non haxa regulamento, entón, quedámonos sin regulamento hasta que fagamos un. E o que fagamos, é o que vos pido, é que sexa sinxelo, que poida propoñer que lle dé a gana e que se acete ou non se acete, listo. En vez de tanta parafernalia de que unha comisión onde hai un instructor de que se leva en secreto por se acaso non se nomea ou se deixa de nomear, iso son cousas que poden valer para unha asociación particular, pero para unha corporación ten difícil lectura. Entón, se vos parece ben,
derogamos o regulamento no próximo tal, e mentre non teñamos regulamentos hai que fazer algún nomeamento, poñémonos de acordo e facémolo, e logo despois facemos unhas bases sinxelas. Eu tamén lle pido ao secretario que nos faga unhas bases fáciles de interpretar e se é posible que non teñan máis dun folio para que as lee todo o mundo e que non teña ningún... Non, porque claro, é que aos técnicos gustabos fazer as cousas cunha parafernalia enorme, tendo en conta... E ao final ese regulamento non nos lee ninguén. Sin embargo, un regulamento que este nunha folla que diga Reglamento de honores e distincións. En la línea habrá estas distincións. Esta, son as que funcionan é desta maneira. É a forma de propoñelas é desta maneira. É que sexa todo, sobre todo, con luz e taquígrafos. Sí? Digo, de un punto de vista técnico, eu non sei se chega con un decreto da alcaldía para derogalo, ten que vir a pleno, señor secretario. Ten que vir a pleno, vale, gracias. E despois o que vamos facer o outro é sencillo, a ver se pode pleno seguinte xa traemos o novo, é que nos faga unha proposta ao secretario e valorámolo, e despois discutímolo entre os 4 portavoces e non debería haber maior problema. Sobre todo, eu que son partidario de moita sinxeleza, simplemente os méritos, é dicir, que os podamos propoñer calquer membro da corporación, calquer persona, se se encarga un informe fora, que se encargue, pero eso de ter un instructor, un non sei que, é un lío. É un lío, entre outras cousas, porque moitas veces para instruir algún expediente tens que encargar a alguén que non conoce nin esa persoa. Entón, a ver, eu creo que non son moi prolífico. A ver, no tema dos nombramentos, creo que non foi moi prolífico nestes 30 anos. Son 2 fillos adoptivos o que propuxen, a Fernando Ónega e agora Manolo Villanueva. 2 en 30 anos non son tantos. Vos propoñestes un. Pero un Alfonsín non era xa de vello, era. Era xa comigo. Bueno, pois 3, minto logo. Minto non, equivócome. Alfonsín, un cada 10 anos tampouco é tanto. É unha cosecha máis ben pequena. Ben, en todo caso, eu son partidario de que os recoñecementos, que además non teñen custo para o Concello, aquelas persoas que fagan algo polo noso Concello, directo ou indirectamente, debíamos premiar. Eu non digo facer os fillos adoptivos, pero premialos con algo, porque non costa nada. A xente, pois, gustalle tamén que se recoñeza o seu esforzo estou pensando en xente que escribe sobre a liña e que ten méritos, é dicir, ven má mente agora o Vidal Neira ou destas persoas que están escribindo constantemente nos xornais e que, bueno, ao fin e ao cabo tamén contribuyen a que a nosa historia este aí patente, non? E esas cousas que non costan moito, eu creo que esos recoñecementos debíamos ser máis prolíficos, pero falarémolo na reunión que teñamos e, sobre todo, que vamos a ser dunha sinxeleza tremenda. O regulamento é o máis sinxelo posible e, simplemente, como ten a corporación que votalo, que o que faga a proposta que o explique ben e, se estamos de acordo, pois sacalo para adiante e non andar con tontas historias e tantas parafernalias. Así que estamos todos de acordo e agradezco vos o voto a favor e en canto que poidamos, supoño que será no primeiro trimestre do ano que ven, pois faremos efectivo o acto ao que obviamente pois invitaremos os 21 membros da corporación. Así que, sin máis, vamos a votalo. Begoña vota a favor, supoño, non? Sí, a favor. Ben, entón, 20 votos emitidos en presenciales, un telemático, polo tanto, 21, apróbase por unanimidade. Moitas grazas. Imos co punto 6, moción do Partido Popular para solicitar ao Goberno de España a modificación da taxa de reposición para poder cubrir as plazas vacantes da Policía Local. Ten a palabra o concejal delegado de Seguridade Ciudadana, Pablo Areán. Sí, bos días a todos. No pleno anterior xa adiantábamos a presentación desta moción porque é indiscutible e urxente a necesidade que temos os concellos de que se modifique a taxa de reposición para poder contratar máis policía local. Tamén quedou claro que teñen o mesmo problema coa taxa de reposición as diferentes administracións do Estado e incluso a Garda Civil ten problemas para poder completar a súa plantilla. No ano 2012 aprobouse a lei
Perdona, Pablo. Sí, decía que no ano 2012 aprobouse a lei que establecía restriccións para a contratación de persoal do sector público a través da taxa de reposición. Era unha medida temporal e de emerxencia que estaba obrigada pola penosa situación económica que se atopaba toda España, provocada pola forte crisis herdada dos anos anteriores e provocou unha reducción moi significativa das plantillas. A situación do país foise reconducindo, pero coa entrada do goberno do PSOE xunto cos respectivos socios das diferentes legislaturas e a pesar de telo anunciado en reiteradas ocasións, non chegaron nunca a retirar esta taxa de reposición. Os máis afectados, como sempre, as administracións locais. A esta reducción de persoal súmase o incremento incesante da burocracia, é dicir, un concello como o noso, a día de hoxe, ten o dobre de traballo para atender con moito menos persoal que antes. E no relativo á policía local, esta situación é incluso moito máis preocupante por tratarse dun sector prioritario o da seguridade que, ademais, debería ter capacidade para afrontar quendas de 24 horas durante todos os días do ano. Actualmente, contamos con 10 policías locais, sen sumar o posto de encargado do parque móvil. Estamos en proceso de contratación doutros 3 novos policías locais, que é o que nos permite esta taxa de reposición. Por suposto, quedamos todavía moi lonxe do que recomendan tanto a FEM como a Unión Europea. En estas condicións faise moi complicado poder ofrecer un servizo xeral óptimo e, por suposto, un servicio óptimo durante as 24 horas do día, como leva acontecendo durante moitos anos, sobre todo, por suposto, na maioría dos concellos que tamén contan con plantillas moi mermadas. Lalín sempre foi un concello moi tranquilo cun nivel de delincuencia razoable, aínda que, segundo os datos oficiais, os expertos consideran que isto segue sendo así. O certo é que, para nós, a sensación que temos como cidadás é que a situación está a empeorar e percíbese un incremento das incidencias delictivas. Nas últimas xuntas locais de seguridade celebradas, o principal motivo da súa convocatoria foi precisamente esta preocupación polo incremento destas situacións delictivas. Aínda que nestas xuntas de seguridade, desde a subdelegación do Goberno, se nos expuxo con datos estadísticos que a situación delictiva do noso concello non era preocupante comparándoa con outras zonas, o certo é que para nós a preocupación é atallar esta situación antes de que vaya a máis. Ademais, como dicíamos, recordamos, parece que a Garda Civil tamén ten exactamente o mesmo problema de escaseza de persoal. É necesario incrementar a plantilla da Policía Local do Concello ata ratios recomendados pola Unión Europea, pola FEM, en todo caso poder completar as plazas recollidas na RPT para poder ofrecer un servicio adecuado e calidade. Estou seguro que isto o comparten e o comprenden. Está claro que a rigidez da taxa de reposición no que respecta á Policía Local está a repercutir moi negativamente, imposibilitando a prestación deste servizo 24 horas durante gran parte dos días do ano. E por todo isto propoñemos instar ao Goberno de España a que se modifique a taxa de reposición para os sectores esenciais, entre os que está a Policía Local, permitindo así completar libremente as plantillas ata a ratio mínima recomendada de un efectivo cada 1000 habitantes ou ata cubrir as prazas vacantes reflectidas na RPT do Concello. Moitas grazas. Ben, turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco, ten a palabra. Bueno, a verdade é que a memoria é sempre selectiva, non? No caso da intervención do voceiro do PP, en termos políticos é interesada. Fala que no 2012 había un goberno no 2012. Vostede dixo no 2012, pois aprobou, non, esta taxa de reposición, obviamente citou o PSOE varias veces, pero no 2012 nin na moción, nin na súa intervención citou que no 2012 quen gobernaba era o Partido Popular e quen aprobou isto foi o Partido Popular. Digo porque a súa memoria interesada e selectiva pois é bastante insultante neste caso, non? E mire, e decía precisamente que os máis afectados foron as administracións locais, por suposto, e as que non eran parte en ningún momento do problema de déficit que tiña desde logo o Estado, que supoñía un 3%. E vostedes aplaudiron o seu partido cando fixo esta medida. E nunca foron críticos con esta medida
e a levaron a raxatabla e votaron a favor. Vale, con iniciativas que se teñen proposto aquí e que vostedes votaron en contra desas iniciativas. Por lo tanto, home, eu creo que en política, podemos cada un ter os argumentos según nos interese, pero a realidade, neste caso, é só unha. Entón, home, o mínimo que ten que ter é algo de seriedade para dicir a verdade. Mire, se vostedes tiveran, como di, urxencia para contratar, e non xa lle digo, imos votar a favor desta moción, faltaría máis, é un tema que ademais nos preocupa moitísimo e levamos moito traballado ao respecto, pero se tiveran urxencia por levar adiante esta contratación, pois non estarían facendo agora a contrarreloxo, fixeron contratacións, estamos falando que é do 2024, estamos falando que agora está publicada desde hai uns días e se tivera urxencia para vostedes, como di, ou unha sensibilidade, como din, de que agora hai un problema de seguridade, cando o seu voceiro, cando o BNG denunciou isto, o seu voceiro foi o primeiro en saír en prensa negando tal situación, que na lei non había ningún problema de seguridade, iso é algo que lle perseguirá na hemeroteca toda a súa vida. Hoxe vostedes xa cambiaron o discurso, afortunadamente, e nos congratulamos diso, pero que en todo caso, se tiveran unha mínima urxencia, pois xa as terían sacado ao longo deste ano, que tempo tiveron, non as terían ao contrarreloxo, non sacarían outras plazas como sacaron este ano, como foron, desde logo, Sí, agora. Vale, gracias. Se tiveran esa urxencia que digo, terían sacado a principio de ano e non desde logo agora a contrarreloxo. Por que digo a contrarreloxo? Porque aínda por riba, que vostede oculta e o sabe de sobra como a min, este ano o que é o curso na academia adiantárono para xaneiro. Vostedes están aquí en condicións de asegurar o 100%, que estas 3 prazas vanse resolver e que van estar en tempo e forma para poder efectivizarse e que podan entrar nese curso. Insisto, no mellor dos casos, que fose así, que dependerá obviamente dos recursos que se presenten as mesmas, pois na práctica, hasta final de ano, non contaríamos con estes 3 novos ou novas policías locais e, en caso de non cumplirse, estaríamos falando de finais do 2026. Eu creo que vostedes fixeron todo, pero todo mal, para que isto, desde logo, fora unha realidade. Pois tampouco conta que non son 3 plazas, porque na realidade estamos falando que van cubrir 3 plazas, pero vostedes saben exactamente, igual que a nós, que en ano e medio, 2 plazas por xubilación vai haber menos, polo tanto, teríamos unha praza, non? Entón, home, mire, eu creo que o que debían neste punto é, primeiro, insisto, se vostede asegura que isto se vai cumplir, segundo, cales foron os motivos polo que tardaron tantísimo e van ao límite de plazos para facendo un proceso exprés, e así o veremos, e, quedo para a segunda intervención. Gracias. Ben, pido-vos humildade das vosas posibilidades que vos adaptedes aos tempos. Que lle toca agora? Anxo, ten a palabra. Moitas gracias. A ver, é curioso ver o Partido Popular pedindo que se derogue a taxa de reposición que impuxo o Partido Popular. Nós estamos de acordo. Pensamos que é necesario suprimir a taxa de reposición e o Goberno Socialista anunciou que vai suprimir a taxa de reposición en 2025. Non o anunciou moitas veces, como din vostedes, anunciouse a principios de 2024 e anunciouse que esa taxa se vai suprimir en 2025. Por iso non entendemos moi ben o sentido desta moción. O mellor dito, entendémolo perfectamente. Por outra parte, o único responsable de que Lalín teña hoxe 10 policías municipais é o Partido Popular. O Partido Popular de Lalín, que leva gobernando 30 anos, e o Partido Popular en Madrid, que foi o que impuxo esta taxa de reposición.
Agora, co debate da seguridade, pois está na rúa, vostedes queren facer ver como que lles preocupa este asunto, como que queren mover ficha, pero o único que pretenden con esta moción é tratar de eludir responsabilidades e culpar a outros da súa propia incompetencia. Na propia exposición, Pablo non fai ninguna referencia ao Partido Popular, que é o que aproba a taxa de reposición, pero sí que fai referencia ao Partido Socialista, que tamén terá a culpa desto. Nós insistimos, o problema non vai desaparecer con estas medidas cosméticas, nin con que mañá salga un titular na prensa. O problema é que non teñen ningún modelo de seguridade. Ningún. Este é o problema. La LIN necesita un plan integral de seguridade. Nós non nos imos cansar de repetilo. Dirémoslo as veces que faga falta. Necesitamos policía 24 horas ao día, 365 días ao ano. Pero tamén necesitamos políticas de integración. Necesitamos medidas para combater a desigualdade, que é a principal causa da comisión de delitos. E neste sentido, hai que recordar que vostedes acaban de recortar as axudas ás asociacións que traballan cos colectivos máis desfavorecidos. Bueno, ese non é o camiño correcto para loitar contra a desigualdade e para promover a seguridade. Nos ímonos a abster nesta moción porque entendemos que é pura cosmética, que o que hai detrás desto é buscar un titular, pero desde logo nós non imos facer electoralismo, xa dixemos con esta cuestión, imos ser extremadamente responsables e pedimos vos que fagades o mismo. Moitas gracias. Gracias. Ángel, por parte de Rafa, te damos. Moi ben, pois unha vez máis vou comenzar polo final dicindo que imos votar a favor desta moción do Partido Popular. Señor concelleiro, é absolutamente certo que lle están dicindo o resto de voceiros da oposición de que a taxa de reposición foi, como vostede sabe, aprobada precisamente polo Partido Popular. Do mesmo xeito que onte lea como se parabenizaban da baixada de impostos, por exemplo, na Comunidade de Madrid, como vieiro polo que debía seguir o Estado español en canto a fiscalidade, e na LIN fan exactamente o contrario. Son as cousas da política, non? Son as cousas da política. Pero miren, decirlles que un ten, entre as súas escasas virtudes, ten moitos defectos, algunha virtud teño, e teño boa memoria, e eu quero dicir que con 16 policías municipais de la LIN perdimos unha plaza por xubilación e os titulares das roldas de prensa ao respecto do Partido Popular era porque era incompetencia do goberno Cuíña. Ahora estamos en 10. E eu non me gusta, en esta etapa da miña vida non me gusta utilizar determinado tipo de sabrutos. Non lles vou chamar a vostedes incompetentes con este tema. E menos a vostede que non ten moita culpa porque leva relativamente pouco no Concello. Pero dicirlle, como dixo tamén o voceiro do BNG, que me estiven informando, creo que xa o comentei en privado a vostede, me estiven informando desta cuestión e no ano 25, por unha cuestión de datas e de plazos, non se van poder repoñer, polo menos, cara ao final, estas 3 plazas e que veñen 2 xubilacións máis. E entón imos andar no ano 26 seguramente en números moi semellantes aos que temos en estes momentos. E hai unha necesidade evidente de policía local todas as noites e que as chamadas non se redirixan directamente á Guardia Civil como se está facendo. E eu son un firme defensor da policía local e do seu traballo. E sei que moitas veces, precisamente por non ter moitos medios para poder traballar, digo cuantitativamente, non só cualitativamente, son os que pagan as consecuencias de determinado tipo de cousas que pasan en la LIN cando os veciños e veciñas se dirixen a eles como se fosen incompetentes. Cando mellor os incompetentes a este respecto están en outros lares, porque os medios son os que son. E entón, que vostedes queren traer aquí unha moción para que se elimine a taxa de reposición, estamos absolutamente de acordo. Pero eu creo que gobernar consiste en outro tipo de cuestións máis que traer unha petición dese calado a este pleno. Moitas gracias. Gracias. Turno para Pablo Areán. Bueno, parece que estamos de acordo en que os concellos temos un problema coa falta de persoal na policía local.
necesitamos que se suprima e se modifique a taxa para poder contratar máis policía local. Non o podemos facer de outro xeito, do mesmo xeito que non controlamos tamén cando se xubila ou pide unha excedencia unha persoa, unha comisión informativa, unha comisión de servicio. Me están citando, por exemplo, 2 posibles casos de xubilacións e o mellor, posiblemente, non se xubilen agora. Entonces, pode haber certas variacións. Non é tampouco unha ciencia exacta. De todos modos, o noso compromiso coa mellora da seguridade do noso Concello é indiscutible. Na anterior RPT había recollidas 21 plazas de policía e na nova RPT que temos aprobadas inicialmente contemplamos 37. Cal é o único escollo que temos para poder acadar esas 37 novas plazas? O único que nos falta é poder contratar máis policía local sin esa tasa de reposición. Eso é o escollo que temos que superar para poder cumprir o noso obxectivo. A posición do Goberno é moi cómoda no inmobilismo, no bloqueo, no non facer nada, non reforzo os servizos de emerxencias e tampouco permito que ti os reforces. E votocho en cara, ademais. Eso é moi sencillo. Por suposto que a taxa de reposición a creou o Partido Popular. Por eso non pretendía ocultar absolutamente nada. Veno tamén na exposición de motivos e citei ahora mismo tamén o ano 2012, dando por suposto que sabían que gobernaba nese momento o PP e que esta era a famosa Lei Montoro, que a Montero do PSOE non quixo eliminar. O Goberno do PSOE anunciou en reiteradas ocasións que a ia retirar e sigue todavía aí. E, por suposto, que non queremos son medidas cosméticas, anunciando que estamos a favor, pero ímonos a abster. O que queremos é policía, para ter axentes que nos defendan e nos vixilen e nos axuden na rúa, sin tanta película. A intención da taxa de reposición era conter o gasto das administracións, reducir o déficit do Estado e da prima de risco que estaba en máximos naqueles momentos. Saben o que sucedeu? Que unhas poucas rexións fixeron os deberes en cuestión de déficit e outras fixeron o que lles dou a gana. E saben o que sucede agora? Que o mesmo Goberno que non nos permite contratar máis policía está a negociar condonacións de débeda e incrementos de financiación ao gusto do consumidor en aquelas rexións precisamente que máis incumpliron os obxectivos de déficit. E por todo isto é que non nos caen a nós os anillos en pedir o que consideramos que é xusto. Déixennos gastar, señores do Goberno Central, no que nos fai falta aos concellos, aos cidadáns, e deixen de beneficiar aos que incumplen reiteradamente unha e outra vez por unha presada de votos. Moitas grazas. Ben. Ben, é ben certo que cada un fala da feira según lle vai nela. Eso é un axioma, xa non necesita demostración. E o que é certo, como sempre digo, o que é medible non é opinable. Cando Zapatero deixou esta España patas arriba, económicamente, tuvo que vir Mariano Rajoy e houve que implementar unhas medidas moi pouco, digamos, graciosas, por chamarlle de alguna maneira, pouco duras, para que non houbera unha, como se chama, para que non houbera intervención. Entón, naquel momento Montoro tomou un acordo, non Montoro, o goberno de Rajoy tomou un acordo porque estábamos polos pelos para ir á intervención, que foi adelgazar a administración. Toda. Como fixo para adelgazar a administración? Non deixando a reposición, poñendo un pouquiño daquela maneira. Os concellos fomos os máis prexudicados, sin dúbida. Pero, señores do PSOE, Ángel, levades 6 anos gobernando en Madrid. 6 anos. Non, eu non necesito nada. Eu necesito que me escoiten como eu escoitei a vostede. Levades 6 anos gobernando o Partido Socialista en Madrid e quen tuvo que chuparse o marrón sempre, económicamente quen fai a lloada sempre sodos os de esquerdas, e quen a resolve somos os de dereitas, sempre, sempre, quen mete os cas na bouza so de sempre vos, sempre, sempre, sí, bueno, me estáse vendo, e despois quen ten que arreglar o problema sempre é dereita, sempre é dereita. Entón, mirade, daqueles polvos estes lodos, porque ao final o que fixo o PSOE foi que colleu un país xa
bastante mellor do que o colleu Mariano Rajoy e non mellorou para nada o funcionamento que tiña que ver cos concellos. A participación de ingresos do Estado sigue sendo a mesma, está de feito conxelada. A taxa de reposición, oiga, nos pedimos que en algunhas cousas, como a policía, que non teñan taxa de reposición, que nos deixen cubrir o que fai falta. Eu xa non digo a recomendación da FEN, que é un policía por cada 680 habitantes, non é? 667. Xa non digo eso, pero polo menos un cada 1000 habitantes. Nós con un cada 1000 habitantes arreglamos. Eu tampouco quero ter 38 policías en la LIG, La LIG non necesita 38 policías porque, entre outras cousas, nós con ter o servicio 24 horas teríamos un servicio bo. E iso tense con un policía por cada 20.000 habitantes. Se nós tuéramos 20 policías máis os mandos, que serían uns 24, 25 efectivos, nós con eso teríamos unha policía fantástica. E é o que aspiramos. Non aspiramos a máis. Claro, é mellor ter en vez de 25 ter 37, sí, mellor era, pero o problema é que temos outras necesidades tamén. Por lo tanto, non queremos nin tanto nin tampouco. Pero ahora mesmo, se quitamos 3, é porque non podemos quitar máis, e non quitaríamos máis, sin lugar a dúbidas. E mire, eu non quero entrar en dimes e indiretes sobre por que a taxa de reposición quedou tan mermada. Porque o que é certo é que a taxa de reposición nós estamos quitando os policías que podemos. Eu non sei se noutros concellos donde rexión ustedes o fixeron mellor, pero eu creo que a taxa de reposición temos o problema exactamente todos os concellos, todos os concellos. E o que é certo é que encima, tamén lle recordo ao señor do PSOE, que a Garda Civil xa saben o compromiso que ten con la LIN, e xa sabe que nos está a cumplir. E sabe unha cousa? A Garda Civil a nós fíxonos un fillo de madeira o feito de que tiñamos unha comisaría de policía e quitaronos a comisaría de policía nacional e non nos suplementaron a Guardia Civil despois de haberla reducido. Porque claro, cando se crea a comisaría en la LIN, suprímese a compañía da Guardia Civil e despois suprímese a comisaría, pero non se crea a compañía da Guardia Civil. Para creala tuvemos que mover barro e fariña, tuvemos que sachalo e sudalo. E gracias ao goberno de Mariano Rajoy e a Ana Pastor, que botou unha mau. Senón non tiñamos ni siquiera a compañía en la LIN. Dependíamos da compañía de Vila García. Pero despois, o posto principal, como mínimo que o teñan completo, que non o teñan completo. A mí non me parece de recibo que, por exemplo, para a comarca do Deza caixa só unha patrulla de noite da Guardia Civil. Como mínimo tiña que haber dúas para apoiarse entre elas. Unha tiña que estar en la LIN e a outra no resto da comarca. É a miña opinión. Ou xa sei que non coincide ca do goberno, pero é que como mínimo tiñamos que ter na comarca do Deza tan extensa que facían falta 2 patrullas de policía de Guardia Civil permanentes, 2 patrullas permanentes. En teoría, cos números que teñen, darían para facelo, pero despois hai as baixas, hai etcétera, despois non hai agentes suficientes. Pero iso significa, iso ten un arreglo, dotando con máis, ou polo menos cos que nos tocan, porque quedou claro de que aquí o posto principal de la LIN non está totalmente coberto. Que lle boten a culpa a quen queira? Non o sei, pero desde logo nós temos que ter policía, Guardia Civil, porque a policía local vale para o que vale. Fundamentalmente, os seus obxectivos son o tráfico, fundamentalmente, e despois apoiar en todas outras tarefas. Pero a policía xudicial, realmente, quen ten as ferramentas axeitadas, non é o Concello, non é a policía local. Nós non temos un rexistro de xente rara que poida vir de outras latitudes. O goberno si o ten, nós non. Nós non damos manexado certos efectos que os pode manexar a Guardia Civil ou a Policía Nacional. Por lo tanto, para nós é indispensable que a Guardia Civil este completa e incluso que doten máis o noso posto principal, porque creemos que a compañía de la LIN tiña que ter máis efectivos. Porque a comarca do Deza non é normal que haxa unha patrulla que de repente para toda a comarca e que este lá en Porto de Mouros e que se produxa, que está lexítima de estar en Porto de Mouros, faltaría máis, Porto de Mouros e a Vila de Cruces, e non é normal que este lá e que haxa algo aquí en la LIN e que, claro, tardan en vir o que tardan en vir, normal, pero que non é normal é que non haxa unha sola, tiña que haber unha para a capitalidade, para la LIN, para o Concello de la LIN, e tiña que haber outra por resto da comarca, como mínimo, as 24 horas. Como mínimo.
E por eso imos loitar tamén. Na parte que nos toca, imos loitar. En todo caso, nós agora o que queremos é que nos deixaran quitar tan siquiera un guardia por cada 20.000 habitantes, non nos puñeran cuota, nós así quitaríamos 7 ou 8 dun golpe e poderíamos ter eses 20 guardias cos que poderíamos facer as 24 horas, que é o noso obxectivo. Tampouco temos un obxectivo moi ambicioso, o que temos é un obxectivo razonable. Así que por eso facemos esa proposta ao Ministerio. Espero que moitos concellos fagan o mesmo no que toque a policía non se deixen guiar polo tema da reposición, senón que se deixen guiar pola categoría do concello de acordo ca población que ten cada concello. E nós, se temos as plazas dotadas na RPT e temos necesidade que poidamos o antes posible cubrilas. E, como lle digo, o noso obxectivo é poder facer 24 horas ininterrumpidas os 365 días do ano, como se facía cando tiñamos 17 policías. Con 17 xa facíamos. É certo que íbamos moi xustiños e é certo que ás veces había algunha dificultad, pero sí que mantiñamos 24 horas do día, incluído Navidad e fin de ano. Así que eu non digo con 17 que íbamos moi xustiño, pero con 20 sí que o podemos facer estupendamente. Así que, sin máis, vamos a poñelo a votación. Votos poden votar. Votos emitidos 20 presenciales máis un telemático, a favor 18, 17 máis un, en contra ningún e abstencións 3 do PSOE. Escusaste vos a estar aquí, Moción de compromiso relativa a diversas actuacións das rúas principal e Loriga. Ten a palabra Rafael Cuíña. Moi ben. Tamén empezo polo final dicindo que imos votar a favor desta moción. Eu recoñezo que é unha obsesión deste grupo, esta teima, é unha especial obsesión persoal miña a cuestión relacionada coas rúas principal e Xoaquín Loriga. Probablemente porque estivemos no seu xerme, no proxecto creador, e tiñamos moitísimas esperanzas de que fose unha rúa referencia para moitas cousas como o comercio. Ahora, por exemplo, hai unha boa noticia que comenzou unha grande superficie ali, que eu creo que vai ser dinamizadora desa zona, pero si é certo que o proxecto que se levou a Europa, tiña unhas características un pouco diferentes ao que estamos vendo en esa rúa a día de hoxe, non? E eu, que paso bastante por ali, a verdade que me levan os demos, como lle gusta decir o señor alcalde, que me levan os demos cando vexo, por exemplo, prácticamente todos os días as sardineiras mal descoidadas, de xeito casi selvático amazónico, cheo de plásticos, cheo de cabichas. Isto non é culpa, eu creo que nin da empresa de limpeza, que ten a responsabilidade o mellor de limpialo, e evidentemente non do goberno, sino da pouca urbanidade que ten moitísima xente que ven a Lalín ou de Lalín que fai ese tipo de cuestións tamén, non? Pero creo que dá unha imaxe bastante deplorable do que é o centro do pobo. Xa non vou entrar no debate de se debe ser peonil ou non debe ser peonil, porque este grupo ten pactado co goberno a xenda urbana e, polo tanto, a Amendoa Central, o que vai levar é que estas zonas sexan peonís en un futuro que espero que sexa non de dentro de demasiados meses, pero tamén decir como afean, e isto teño falado 1000 veces con membros do goberno, como afean os colectores que hai xusto no centro de Lalín cando estamos vendo estes meses que ven tanta xente por pandillas que veñen a comer o cocido ou a ver as aldeas de Nadal, como no centro de Lalín todas as noites hai cartóns ali, plásticos, botellas, hostaleiros que debo decir que abren os colectores, botan todo dentro, os deixan abertos, e eu creo que é unha zona de Lalín especificamente para dar mellor imaxe da que está dando en estos momentos. Non me quero estender moito porque sabemos todos do que estou falando, pero creo que hai que tomar medidas. Eu dirixime, insisto, ao goberno directamente pedíndolle que se quitasen os colectores de ali o antes posible.
o que se me transmite, bueno, que se diga ele, que o digan eles, é que hai, digamos que unha opinión positiva ao respecto do que se está propoñendo, e tamén decirles que hai cuestións que non entendo, señores concelleiros, señor alcalde, como, por exemplo, o día 24, o día de Noiteboa, a mediodía, estando la lincheo de xente nas terrazas, con bo tempo e tal, se estaba a rúa aberta para o tráfico ese día. Eu creo que era un día, había familias, nenos, eu creo que era un día para estar pechada e non pasaba absolutamente nada. Digo, para que un día non haxa un susto cun rapaz un día que estaba todo lalín na rúa, disfrutando das aldeas de Nadal, disfrutando das familias que viñeron, das amistades, etcétera, etcétera, etcétera. Despois hai outra cousa que eu entendo que teña que seguir habendo sitios, aparcamentos, pois para a farmacia, para carga e descarga, non o discuto, pero o número de coches que poden aparcar a día de hoxe ali é absolutamente marginal. E insisto que está a Plaza de Abastos ao lado e está o Parking Europa ou Aldea Grande arriba. Eu creo que para o marginal que son as plazas que ali se poden prescindir delas perfectamente. Se queren ampliar as zonas de carga e descarga ou máis para servicios, o entendería tamén. Pero eu creo que estou dicindo é de absoluta lógica en canto á urbanidade. E así me gustaría que o Pleno e os seus membros o tivesen en consideración. Moitísimas gracias. Eso tamén habría que verlo. Ben, o 24 se estuvo aberto, pois foi Karen, a culpa é de Karen, que as aldeas de Nadal trouxe moita xente a Lalín, e máis a culpa é do concejal de tráfico que se despistou. Porque o día 24, claro, se estaba aberto, claro que tiña que estar cerrado. O que pasa é que tamén é certo que uns vándalos chapodaron os pivotes esos, que aquí tamén podía haber máis colaboración ciudadana, porque obviamente o seguro do coche tiña que pagar e non damos pillado que non foi o coche, e o topetazo tuvo que lle dar grande. Pero aquí a xente ás veces dá a sensación do que é do Concello non é de ninguén, porque eu vexo un coche que se pega contra un banco e fagolle unha foto, polo menos, ou unha farola, polo menos que pago o seguro, porque algún, para evitar que o seu seguro despois o penalice, non o declara. Outra cousa é que ao mellor se cadra non iba solo. No, pero, vamos a ver, no, pero cando hai o peche automático, a ver, como temos roto o peche automático, por eso hai que pechalo cunha valla. Pero o peche automático funcionaba ben. Se queres, poñemos outra cancela. Pero os pivotes que se puxeron funcionan ben, simplemente que, bueno, sabedes que houve un accidente que hasta nos levou o tótem por diante, pero, bueno, polo menos aí pagou o seguro. E logo, agora mesmo, o último accidente do pivote non sabemos quen foi, non? Ou xa se soupo primo. E aí a policía local, claro, se tuveramos 17 efectivos, ao mellor estaba no pillado, pero así non dá. Ben, turno para Paco Vilariño. Ariana. Bos días a todas e todos. Bueno, falar de problemas, medidas ou melloras que se poidan facer na Xoaquín Loriga é complicado, sen falar de peonalización, o de non facer xa inminentemente podendo a peonalización, pois é un acto de inmobilismo, eu creo, tratar de evitar conflitos veciñais que nas peonalizacións, nun principio, pois a valoración veciñal sempre negativa e despois os resultados á larga e non tan larga pois son positivos a nivel social e a nivel económico. Eso está claro e xa dixen unha vez aquí que a maior demostración é que cando as tendas escollen as zonas peatonais de todas as cidades é por algo, cando as tendas que teñen unha alta venta. No noso caso, pois, é que non hai moita excusa, porque se escolles o punto último da Rúa Areal, no último local comercial, e vas dende ali ata o último local comercial da rúa, da avenida, que non me acordo como se chama, perdón, que hai arriba na gasolinera, son 22 minutos andando. Se nos parece que para ir ao CIS é pouco camiño para un enfermo, unha persoa cun carriño de bebés
ou unha persoa maior pois é cerca, pois, a ver, as distancias que pode haber en Lalín para que non se peatonalice esta rúa son mínimas. Logo, que hai 2 aparcadoiros a 4 minutos desa rúa, que as prazas de aparcamento son residuais. Eu outro día, como xa se decía aquí, cando estaba aberto, aparte de que había un atasco tremendo en Lalín, estaba aberto e non creo que beneficiara a ninguén que así fose, nin en prazas de aparcadoiro, nin tampouco a nivel de circulación. E logo, que as zonas axardinadas sexan a nivel da calzada e que haxa máis malas ervas que ervas ornamentais, que plantas ornamentais, eu penso que era probable, era predecible que pasase así cando faz unha zona axardinada de 1 metro cadrado diante de prazas de aparcadoiro. É que era moi probable que pasase isto. A ninguén se lle ocorreu. E logo que fai pouco que se creou ou que se anunciou que se creara o Observatorio da Axenda Urbana, pois ese observatorio o que podería facer é valorar como influiría en Lalín a peonalización da Xoaquín Loriga. Eu penso que se lle está sacando pouco partido a esta rúa, que a ninguén se lle ocurre que, por exemplo, volvamos atrás na Praza da Igrexa, que era unha marabunta de coches. Está claro que, foi unha medida positiva baleirala de vehículos e enchela de xente naquel momento, a nivel económico e a nivel social, e penso que temos moito que facer e moito que andar cara adiante, que canto antes empecemos, antes remataremos e antes notaremos os efectos positivos. Nós imos a votar a favor da moción, por suposto, pero, creemos que hai moito que andar por agora. Turno para o PSOE, que anda a frente. Mario López, ten a palabra, Mario. Bos días. Nós sempre apostamos por peonalizar e humanizar as rúas do centro, así o levábamos no noso programa. É verdad que hai un proxecto para que a longo prazo se fagan peonís, pero nós seguiremos insistindo en que debería empezar a funcionar canto antes. A rúa Loriga, a rúa Joaquín Loriga, está diseñada para ser peonil. De feito, as beiras rúas van a par ca rúa por onde circulan os vehículos, o que fai que moitos peóns moitas veces se confundan. Isto conleva un risco de sufrir un atropelo. Polo tanto, insistimos outra vez en que sí sería bo estudar a maneira de peonalizar a rúa canto antes. Por outra banda, os espazos verdes e os maceteiros que adornan a rúa, non nos imos entrar en valorar se son bonitos ou son feos, porque haberá quen lle guste e haberá quen non lle guste. Isto é unha cuestión de gustos, verdad? Pero o que sí queremos resaltar é o pésimo estado de conservación que presentan tanto os maceteiros como os espazos verdes. Polo tanto, apostamos tamén pola súa reparación e posteriormente pola súa conservación e mantemento. Posiblemente no seguro que son os vehículos os que provocan estes deterioros, ben por imprudencias ou ben porque estar dentro dos propios vehículos hai moitos condutores que non se percantan das plantas nin dos maceteiros. Isto tamén conleva danos aos vehículos, evidentemente. Concordamos tamén na posibilidade da retirada dos colectores ás rúas paralelas ou perpendiculares, pero ao mesmo tempo exiximos que se recollan e valeiren os contenedores se fora preciso máis veces, porque de nada servirá cambiar o problema de sitio. Os aparcamentos son escasos. Eu, se non recordo mal, conteinos outro día, creo que hai 6. 6 creo que ocasionan máis problemas que solucións. Hai 2 aparcamentos gratuitos a pouca distancia, como comentaron os compañeiros, e que hai que concienciar a xente de que os utilicen porque están moi preto. Polo tanto, tamén parecenos ben conservar os aparcamentos reservados ao servizo de farmacia e, por suposto, reservados ás persoas con discapacidade. Desta maneira, poderíamos crear máis espazo para o servicio de carga e descarga e habería máis fluidez. Pois nada máis. Polo tanto, apoiamos esta proposta dos compañeiros de compromiso e anunciamos o noso voto a favor. Nada máis. Moitas gracias. Gracias, Mario. Turno para Avelino. Esa palabra, Avelino. Bos días
a todos. Eu vou facer tamén hoxe como a Rafa, vou empezar polo final dicindo que tamén vamos a votar a favor desta moción, pero tamén quero puntualizar varias cuestións. A primeira, que tamén estou de acordo, que para nós é unhas rúas de referencia sin ningún lugar a dúbidas. A segunda, que estamos de acordo ca modificación dos colectores. De feito, estamos traballando nelo e a nosa proposta é facer un plan de modificación dos colectores non só desa rúa, senón de outras tamén, para ubicalos, porque, como saben, sempre a modificación dos colectores sempre hai xente que queda contenta e xente que queda descontenta. A parte de que teñen que estar dunha forma accesible e cómoda para que sexan vaciados. Co cal, como digo, estamos a traballar neso e a nosa proposta de cambiarla. En segundo lugar, tamén quero facer referencia que dixeron todos que a rúa Joaquín Loriga é a principal, que parecían a selva do Amazonas. Ben, podemos estar de acordo en que as plantas e a vegetación que haxa ali sexa máis bonita ou menos bonita. Eso xa ao gusto de cada un. Criticala como a selva amazónica, hombre, eu creo que sempre se pode mellorar en toda unha vida, pero creo que o estado que presenta é máis que aceptable, que hai persoas que teñen ansia de coidar as plantas que ali hai. Outra cuestión é que a vegetación que ali se plantou e as plantas que estén postas pois teñan esa presencia, ese porte, que, como digo, poden dar a sensación de máis bonitas, menos bonitas, máis coidadas ou menos coidadas, pero son así polo porte propio da vegetación. Despois, decir tamén que falaban de que o 24, bueno, xa o alcalde da explicación, que estaba a rúa chea, e tamén a señora Fernández falou de que había atascos tremendos. Ten vostede razón, de feito, algún día destes Navidades había hasta atasco para vir de Silleda a entrar en Lalín, pero ese é o maior síntoma de un bo goberno nun concello humilde que soupo facer unhas moi boas xestións e unha gran iniciativa como a Aldea de Nadal e que compite cas grandes cidades que gastan miles e miles de millóns de euros en presupuestos para o Nadal, e nós dunha forma máis sinxela, máis humilde, conseguimos que o noso pobo este cheo de xente, que veña xente a Lalín e situarnos e competir moito máis ca grandes cidades polo que se está a facer no Nadal aquí en Lalín. Pola miña parte, nada máis que dicirlle que vamos a votar a favor, que é algo no que estamos a traballar e que, sí que compartimos sobre todo o tema dos colectores que necesitan reubicalos de sitio. Gracias, Abelino. Turno para Rafael. Bueno, primeiro, para comenzar polo BNG, Ariana, onte estive en Pontevedra por un tema familiar e daba gusto andar por Benito Corval, Rúa Peonil, gobernado polo BNG hai moitos anos, daba gusto ver como estaba cheo de xente comprando e disfrutando. Eu voume poñer neste caso o traxe de Crespo, valga a metáfora, e decir que eu me considero un dos pais da penalización do centro de Lalín, precisamente, un deles, porque recoñece que é unha obsesión persoal miña, pero decir que nós pactamos na xenda urbana a Amendoa Central, cuestión coa que estamos de acordo, e antes ou despois, a mí gustaríame que fose xa, esa rúa acabará sendo Peonil e algunha máis. Por lo tanto, decir que, insisto en que isto vai para adiante, a algúns nos gustaría que fose o antes posible, evidentemente. Tamén decir, Mario, que outra das cousas que tiña aquí apuntadas para decir o tema dos maceteiros, parece unha cuestión menor, pero velos casi todos caídos por golpes de coches. A imaxe é tétrica, non? A imaxe non é... Bueno, despois non quero... Parece a sintonía do PP, Paco. Non me digas que tes a sintonía do PP e xuntos. Parecía xuntos eso, eh? Non debo... Sí. Era xuntos. Corre o tempo. O mundo ao revés. Digo que non sei se son eu o máis axeitado para decilo, pero
creo que tens que dar a benvida a Paco Vilariño ao Partido Popular, pero que acabas de escoitar. Ben, por eso. Podemos chegar a un acordo argumental, non hai problema. Ben, tamén, bueno, decir que eu sei que é o mellor do espírito en este sentido para chegar a un acordo con esta rúa. Sempre lle comento ao alcalde cando imos nas procesións. Fíxate, perdón polo que vou decir, que non quero decir nada que ofenda a ninguén, pero eu creo que hasta a Virxe das Dores mira de lado cando ve os colectores ali en medio da rúa mentres pasa a procesión para que os quiten, xa cho teño dito moitas veces. E nada máis, agradecer a todos o anuncio do voto a favor. Pois moi ben, estamos todos de acordo, polo tanto non hai que debatir grandes cousas. O que sí que sobre o tema da peonalización comentar que moitos témolo claro desde hai moitos anos. Cando metemos bastantes cartos para arreglar a calle principal, naquel momento debe haber agora 20 e pico de anos, meteros ali, dadevos conta de que eu ainda lembro como na calle principal había doble dirección, para arriba e para baixo, para arriba e para baixo. Cando puxemos unha dirección única xa tuvemos Cristo, con comerciantes, aparcaban dos dous lados e había doble dirección. Cando suprimimos o aparcamento dun lado e fixemos dirección única, xa houve algo de problema na avenida, no que é Joaquín Loriga, e despois, máis tarde, na principal. Quero dicir que esas vicisitudes xa fomos vivindo ao largo da historia. Hai que darse conta de onde vimos. E vimos dunha rúa que é a Nacional 525, que xa non é, porque está cedido ao Concello, desde os Cabalos hasta Catasós, como sabedes, está cedido ao Concello. Por lo tanto, esa avenida antes non era municipal. Cando foi municipal é cando pudemos intervir nela, mentres era unha carretera do Estado, mentres era un anaco da carretera Nacional 525, non podíamos intervir nela. Despois pasou ao Concello e xa pudemos intervir nela e foron moitas as distintas vicisitudes polas que pasou. E lembro-me ainda cando collín os comerciantes todos desa rúa e das periféricas e nos fomos a Ourense, a calle do Paseo, para que falaran ali, que interactuaran cos distintos comerciantes que dixeran que iso que era unha cousa moi boa da peatonalización. A cancela da que falan de que quitamos ali onde está a calle Vencerao Calvogarra, dicir que había unha cancela xa no fondo que a fixen eu para onde os Cabalos. Onde os Cabalos había unha cancela, cando se fixo esa rúa, para facer peonil desde os Cabalos hasta onde estaba a rúa, como se chama? A rúa, pásame como Ariana, a rúa Pintor Laxeiro. Hasta ali, a miña idea era facer esa cruz peonil desde os Cabalos ata a rúa Laxeiro. E logo, o que desde o que é a rúa de Colón, tamén e a Plaza da Iglesia. Esa cruz, esa especie de cruz que había aí, eu xa quería facela peonil hai 22 anos. Hai 22 anos. As cousas hai que facelas cando é posible. É dicir, o clima vaise generando un clima que o propio corpo vai pedindo. Hoxe sae unha boa noticia e é que saleu publicado. Non, a noticia é unha filtración. Sale publicado mañán. Mañán sale publicado os proxectos europeos. Nós estamos traballando cunha empresa que é a que nos vai facer o proxecto e xa falamos de que nese proxecto que nos imos presentar europeo vai ir a Amendoa Central. Vai ir non todas as rúas que compoñen a Amendoa Central, pero unha boa parte está traballando Pablo como arquitecto que é nese tema desde hai xa bastante tempo, xa leva medio ano. E entón vamos ver onde cortamos e onde non, que dimensión lle damos á Amendoa Central, pero se nos deran ese proxecto europeo xa vai ser unha realidade, non esas rúas, senón media dúcia de rúas ou un pouco máis, para actuar con elas ca gran plaza e máis todo o que leve de arredor. Así que xa empezaremos, creo que o 28 vai terminar o plazo para presentar o proxecto. Nos estamos traballando no proxecto no que é a Amendoa Central, estamos traballando no proxecto no que son esas unhas 7 ou 8 rúas e tamén estamos traballando do lado baixo do Lalín Arena, no
para ver hasta onde chegan. O que podemos pedir son 15 millóns de euros, a ver onde nos chegan, non? E meteremos todo o que podamos meter, e tamén nas distintas áreas parroquiales, as que creamos, que, por certo, están tendo moi boa acollida en xeral o feito de unir parroquias para facer servicios conxuntos e non dalos en todas as parroquias, porque sería materialmente imposible, non? Así que nesa labor estamos, vamos a intentar sacalo para diante, e desde logo a min que o que máis me gustaría era que ter o Concello máis accesible posible, o Concello máis bonito posible, e o Concello que teña vida propia, que é do que se trata en definitiva, polo que estamos loitando. E a verdade é que agora co tema na Navidade, co tema das aldeas de Nadal, as previsións que tiñamos para as aldeas estamos superando con creces, o cal, pois, obviamente, pois, é un motivo de satisfacción. Así que se facemos un centro bonito e facemos cousas como as aldeas de Nadal, como a Feira do Cocido e como tantas outras inventos que se fan ao longo do ano, sin dúbida necesitamos un centro de Lalín o máis apetecible posible, valga a expresión. Así que, sin máis, vamos votar, estamos todos de acordo, vamos a votar a moción de compromiso e a dicirlle que, dicía vostede a Paco Vilariño, que lle podemos dar a benvida ao PP ao Paco Vilariño. É máis difícil, eu creo que é máis fácil darlle a vostede e que veña vostede, porque con Paco Vilariño vamos a ter máis complicado, eh? Faltame o voto de... Karen, non me sale o teu. Ya non me sale o de Begoña. Está? Begoña? Eu a favor. Ben. 19 ca abstención técnica de Alba, que tuvo que ausentarse, perdón, ca abstención, o sea, Alba tuvo que ausentarse, polo tanto, non vota. Votos emitidos son 19 votos emitidos, presenciais, máis un telemático 20. Polo tanto, queda aprobada por unanimidade. Imos que a seguinte moción, moción do PSDG-PSOE, solicitando a posta en marcha dun bono comercio para apoiar a fomentar as compras no comercio de Lalín. Ten a palabra... Perdonade, espera un segundo que vou dar aquí para volver. Ten a palabra Anxo Álvarez. Son 5 minutos, creo. Sí. Bueno, non vou necesitar 5 minutos. Bueno, queda claro que somos a única oposición de fiar. Ten cuidado, Nos nosos móviles non hai cancións de... Ainda negociamos con Mario perfectamente. Contigo se cae a nota. Mario é un histórico do partido, pero bueno, acabou Figo no Madrid, nunca se sabe, pero bueno, a ver, eu vou ser moi breve na exposición porque o tema dos bonos de comercio, isto xa parece o día da marmota, non? Hai algo máis dun ano xa falamos aquí deste asunto, parecía que todos estábamos de acordo, o noso grupo presentou unha iniciativa para incentivar as compras no comercio local, os famosos bonos de comercio. A proposta saiu adiante co apoio de todos os grupos. Lembro que mesmo a Concelleira de Comercio traía as bases dunha iniciativa similar que nese momento funcionaba no Concello de Ames e que me dixo que estaban traballando na elaboración das bases para Lalín. Todo sonaba moi ben, pero a realidade é que pasou máis dun ano e non sabemos nada máis deste asunto. Non sabemos por que razón non foron capaces de sacar adiante esta iniciativa. Eu simplemente quero recordar aquí que máis alá de calquera opinión personal, esta é unha medida contrastada, exitosa,
cun retorno económico medible, que no fondo é do que se trata este tipo de asuntos. Non hai ningunha iniciativa na última década que tivera tanto éxito a hora de incentivar as compras no comercio local. Ningunha, en ningún lado. Por iso hai administracións do Partido Popular, hai administracións do Bloque Nacionalista Galego, hai administracións do Partido Socialista que apostan por esta medida, porque funciona. E é moi sinxelo, o que funciona hai que copiarlo. E, por suposto, nós tamén pensamos que hai que coidar o comercio por moitas razóns. A primeira é que as rúas onde hai comercio son máis seguras. E hai un rato estábamos falando aquí de seguridade, precisamente. Tamén as propiedades nas rúas comerciais incrementan o seu valor. E, desde logo, o comercio local deixa moitísimos máis impostos en Lalín que Amazon, por exemplo. E tamén, desde logo, é un dos sectores que máis lalinenses emprega. Por lo tanto, se hai alguén que pensa que isto non vai con el, nos pensamos que está moi equivocado, porque defender o comercio local é defender Lalín, apostar polo comercio local é apostar por Lalín. Non me vou estender máis nesta primeira intervención. A modificación que traemos é que pedimos que isto se lle poña un prazo. Nos pensamos que 2025 é tempo de abondo para que vostedes poñan en marcha esta iniciativa, e tamén pedimos, si na anterior moción falábamos dun importe mínimo de 40.000 euros, agora falamos dun importe mínimo de 50.000 euros, un pouco similar, un pouco inferior a campaña que está ahora mesmo en funcionamento no Concello de Ames. Nada máis. Moitas gracias. Gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ariana, te a palabra. Eu quero parabenizar a Rafa pola unanimidade, pero está claro que a unanimidade non vai emparellada moitas veces con que se fagan as cousas, como se pode ver nesta moción, porque aquí, o valor de votar todos o mesmo a favor de unha medida que redunda no comercio de Lalín non significou que se levara a cabo. Polo menos, dende fai un ano para cá, que eu penso que é prazo suficiente. E o investimento do bono comercio, que se fala de 50.000 euros, eu estive vendo os investimentos reais dos orzamentos do 2024 e significaría un 2,5%. Eu creo que é unha ínfima cantidade para levar a cabo unha medida que, como xa se dicía, é de probada eficacia. Cal vai ser a excusa para non levála a cabo neste ano, cando temos un orzamento no Concello de 21 millóns de euros, no que os investimentos reais son bastante menores, pero que dan para facer esa medida e calquera outra que se queira, sempre cando se teña intención. Logo, eu quero insistir en que as campañas puntuais, a pesar de ser efectivas e boas, son para min un pouco paliativas. É evidente que, nós estamos a favor da moción, somos positivos con esta medida, pero hai medidas máis ambiciosas que se poden tomar e que dende o BNG defendemos. Unha delas, por exemplo, é a moratoria na implantación de grandes superficies, porque é imposible que o comercio local sobreviva nas mesmas condicións que as grandes superficies. É imposible facerlle fronte a esa competencia por parte do comercio local. Logo, regular os horarios destas grandes superficies, por exemplo, porque é imposible que un comercio local que leva unha persoa teña aberto 12 horas como pode estar nunha grande superficie. As rebaixas, as datas das rebaixas, cousas como Black Friday, que eu non sei se lle preguntaron aos comerciantes de Lalín, pero hai moitos que non están moi por esta medida porque din que as marxes, evidentemente, que lle poden deixar nunha área, nunha superficie grande e a que lle van deixar a eles é irrisoria. E logo, a creación dunha plataforma digital de venda online, que eu estive mirando e a última actualización daquel Mercalalín foi o 31 de decembro do 2022. Dou por feito que eso está morto e enterrado, e se non, corríxanme, e eu pedirei disculpas sin ningún problema. Eu creo que hai que valorar o comercio local como que é unha maneira de darlle vida a unha vila, a un concello, e facer algo máis que agardar por un bono da Xunta constantemente, porque a Xunta non nos vai a vir a arreglar a nosa casa.
Nada máis. Moitas grazas, Ariane. Turno para compromiso. Ten a palabra Iria Fernández. Ben, bos días a todos. Compromiso xa propuxo reiteradas veces destinar unha partida para crear un bono municipal do comercio e a última incluso chegamos a falar de 650.000 euros. Xa está demostrado en outras cidades e localidades o gran impacto positivo que ten para fomentar as compras no comercio local. Só hai que ver o rápido que se esgotou o bono comercio da Xunta. E máis en estas épocas como son as Navidades. E, ademais, xa era un gran aforro para a veciñanza e por iso nos imos a votar a favor. Nada máis. Gracias, Iria. Turno para Anxo... turno para Beatriz Canda, concelleira de Comercio. Bos días a todos. Vou seguir na mesma liña e o grupo de goberno dicirlle que vamos a votar a favor desta proposta. Proposta que non ten moito sentido que atraian aquí vostedes, xa que é algo que levamos no noso programa electoral. Proposta que implementaremos en función da planificación que temos feita e non se preocupe que xa tentaremos de cumplir con os compromisos. Os bonos son unha ferramenta complementaria a todas as iniciativas que se fan para dinamizar o comercio. É unha boa ferramenta? Sí, pero ahora mesmo a mellor ferramenta que hai tanto para o comercio como a pastelería de Lalín son as aldeas de Nadal. E os fondos que normalmente se poderían poñer nos bonos, estamos dedicando ao programa que se chama Aldeas de Nadal, que estamos convencidos de que ahora mesmo aporta máis ao comercio do que poden aportar os bonos. O que non quere dicir que nun momento puntual ou determinado recurramos a estes bonos para fomentar o comercio. Tamén hai que escoitar aos comerciantes, porque non todos pensan que o bono beneficia en xeral o comercio, senón que ao final está beneficiando a 3 ou 4 ou 5 comercios e que o beneficio que perciben ao resto é bastante pequeno. Insisto, que o din eles, pero hai que escoitalos. E tamén voulles dicir que nós, como Concello, que temos que aportar é a demostración que xa se puido ver durante estas últimas semanas que é unha dinamización axeitada de traer a xente a Lalín. As aldeas de Nadal polas que apostamos traen xente que aporta compras ao comercio e consumo na hostelería. Temos as rúas cheas durante mes e medio e cremos que iso é máis productivo que unha campaña puntual que só trae 3 ou 4 días xente para beneficiarse deses fondos. E, como dicía Ariadna, eso é puntual, nada máis. Así que lle pido que aposten polas aldeas de Nadal, como apostou o comercio nesta campaña que sumaron unha trintena de comercios cos seus escaparates e que recoñezan moito que isto beneficia a Lalín. Podo tamén darlle o exemplo de varios comercios que non abren os domingos, nin tiñan pensado abrir os domingos. Como moito abrirían os 3 domingos reglamentarios da campaña de Nadal, pero, sin embargo, a raíz de ver a afluencia de xente que veu na inauguración das aldeas de Nadal, tomaron a iniciativa de abrir os domingos. E están contentos? No. Lo siguiente. Ou, como algún hosteleiro deste pueblo, bastante coñecido, que tamén non abre os domingos, pero, sin embargo, a ver a cantidade de xente que hai polo pobo, nesta campaña de Nadal está abrindo. Porque, ao final, e iso hai que reconocerlo, temos que darlle as gracias tanto aos comerciantes como aos hosteleiros, porque, ao final, esta gran iniciativa, que son as aldeas de Nadal, temos que contribuir todos, Concello, comercio. Como dicía, temos que contribuir todos, Concello, comercio, hostalería e toda a xente de Lalín, porque ano tras ano vai crecendo, mellorando e adaptando novas propostas, e porque somos a envexa de moitos povos, porque calquera deles lle gustaría contar con un proxecto como é Aldeas de Nadal. E as cousas hai que ir facéndoas paso a paso. E con isto, esténse tranquilos que os bonos chegarán, pero vamos por partes. Moitas gracias. Gracias. Anxo, ten a palabra. Bueno, por moito non vale. A ver. O Black Friday non é gran cousa,
Bueno, por favor, Anxo ten a palabra. Anxo ten a palabra. Vale. A ver, vea, como non me vou a preocupar con esta argumentación? Eu insisto, repetirei non 1000 veces. Si queredes falar das aldeas de Nadal, falamos das aldeas de Nadal, facemos un debate monotemático, falamos de se é un proxecto de turismo, se é un proxecto que beneficia a hostelería ou se é un proxecto que beneficia o comercio. Pero tedes que traer datos. Non podedes dicir, díxome alguén isto, ou vin moita xente na rúa. Hai moitos eventos que traen xente ás rúas e iso non quere decir que incida directamente no comercio ou no que sexa. Vale, nós estamos encantados coas aldeas de Nadal, insistimos, pero somos moi críticos coa xestión das aldeas de Nadal. Queredes falar dos escaparates máxicos? Pois mire, falamos dos escaparates máxicos, ningún problema. Canto aportou a Dirección Xeral de Comercio para este proxecto? Porque este dato non aparece por ningún lado. Nos encantados de falar, pero para facer unha valoración necesitamos datos e necesitamos transparencia. Entón, vostedes, cando hai un edificio da Xunta e tal, dicen, conseguimos 8 millóns de euros, conseguimos tal. Bueno, díganos canto aporta a Dirección Xeral de Comercio para poder valorar, fagan un exercicio de transparencia. Díganos como contan vostedes se non teñen ningún sistema de medición de aforo a xente que ven as aldeas de Nadal. E que impacto económico, que retorno económico ten para o comercio de Lalín. Si dicen, non lles gustan as medidas puntuais, home, as aldeas de Nadal é unha medida puntual, é dicir, está acortada no tempo, igual que o bono de comercio. A diferencia co bono de comercio, insistimos, é que é medible, dá igual o que opinemos aquí, é medible. Por eso insisto que poñen en marcha todo tipo de administración, de todas as cores políticas. Sobre a plataforma online, a min, Ariana, non me quedou claro se defendías ou non a plataforma online. Nos isto é o avance, nós somos radicalmente contrarios ao tema este de Mercalalín. É dicir, non digo como reproche, non sei de... Claro, o sea, nos pensamos todo o contrario. É un erro enviar a xente a comprar a internet, porque no momento que non hai o que demandan, teñen a 2 clics facer a compra noutro lado. Nós non queremos que a xente compre en internet, nós queremos que a xente pase pola rúa e compre nos comercios locais. E, por suposto, que aproveite as novas tecnoloxías para vender. Pero iso non ten nada que ver con expoñer os produtos nunha plataforma de venta online. Entón, eu insisto, se queren defender calquera iniciativa, nos vamos a apoiar calquera iniciativa boa para Lalín, pero veñan con datos, por favor. E se queren un debate temático sobre este asunto, pois facemos un... E os tickets do tren non nos valen. O sea, levar os escolares de Lalín a un tren e darlle un ticket non nos valen. Vale? Nada máis. Moitas gracias a todos polo apoio. Entendo que estamos de acordo que en 2025 se pon en marcha este asunto do bono comercio. Pois xa entender bastante. Non, dixetes que votades a favor. Non dixetes que votades a favor. Aquí non sei contexto que non quero. No, perdón un segundo, insisto. Non dixetes que votades a favor. Que sí. Sí, a favor. A moción é clara, 2025, non? Tamén é certo. A ver, todas as mocións que se aproban no Concello de Lalín non son vinculantes. A ver, por favor. No, mire, fora do chascarrillo. Vamos a ver. Hai que cumprir os as mocións. A ver, vamos a ver. Non cabe dúbida que a intención é que nós, se non quixéramos os bonos de comercio, non os houbéramos postos no noso programa electoral. Por lo tanto, nos puxemos no noso programa electoral os bonos de comercio e vamos a intentar cumplilos. Que ocorre? Que se non nos cumplimos antes, como tantas outras cousas, é porque non tuvemos con que lle dar. Sabe que os galegos, usted sabe o que é a queima? A queima é un paxaro que come outros paxaros. Chamanlle a queima na aldea. Eu creo que é un aguilucho ratonero, non sei exactamente o que é. Eu sei que eses que voaban, que nos viñan comer os pitos ás aldeas, viñan así en vuelo rasante e comían os pitos. E chamabanlle a queima, aí ven a queima. Bueno, pois, hai que saber con que lle hai que dar. E, polo tanto, ás veces non nos chegan as forzas un das ideas. Nós, se tuveramos cartos, sin dúbida,
houbéramos implantado xa o bono de comercio. Por lo tanto, vámoslo implantar o antes que poidamos. Ou ben, chegando a un acordo con algunha administración para facelo conxuntamente, como pode ser a Diputación ou a Xunta, que neso xo intentamos, non demos, pero eu confío en que poidamos dar. Ou ben, porque a Xunta xa ten o seu propio bono de comercio, pero se algún programa o mellor podíamos chegar a acordo con eles, ou ben facelo directamente. Pero claro, nos temos unha necesidade, ya que apostamos fortemente polas aldeas de Nadal. Foi unha aposta que fixemos timidamente, entendemos que saleu ben, e nos creemos que iso dinamiza moito o pobo. Por moito que vostede diga que non temos datos porque para medir os datos hai que gastar cartos, e non os temos, así de sencillo. Non podemos midilo, eu non sei o que queda no pobo, podemos fazer unha estimación, desde logo hai ben moita xente de fora, e algo deixará no pobo, ou ben nos bares, ou ben nos comercios, pero algo deixará no pobo. Por tanto, eu creo que as aldeas de Nadal son un éxito. Eu, modestamente, eu creo que as aldeas de Nadal son a Lalín ou que as luces esas de Navidad son a Vigo, sin dúbida. Na proporción, eu estou por apostar que nos dan tanta promoción como lle pode dar a Vigo. Nós somos Lalín, temos o presuposto que temos, e Vigo ten o presuposto que ten. Entón, nos apostamos por eso, nos... Bueno, pues non sei. Eu non o sei. O das luces? Home, non sei. Eu que digo é que... Eu creo que o feito de que vai a xente a Vigo, a xente de que vai a milleiros de persoas, creo que iso que beneficia ao comercio e a hostelería e a todo Dios. O que quero dicir con eso é que nós non temos os fondos necesarios que nos gustaría ter para as aldeas de Nadal. Cada ano poñemos de algunha novedade, este ano fixose algunha novedade, como foi a Aldea Gastro e por aí, e por ano tamén queremos ter máis novedades, por eso estamos circulando por aí con distintos conselleiros para ver o que podemos quitar, para que o vexan eles en primeira persona, non haxa que contarlo, porque iso tamén é importante que o vexan. Estamos traballando xa no do ano que ven, que xa nos garantizaron que nos iban a axudar a facer unha aldea nova, unha consellería, por lo tanto, aí seguiremos loitando hasta conseguir que as aldeas de Nadal sean un produto e un proxecto de futuro e que quede que veio aí para quedarse. Eu xa sei que, claro, cada un fala da feira según lle vai nela, pero a nos costan moitos cartos as aldeas de Nadal. Desde logo, grazas ao esforzo que facemos para buscar en todos os reconchos, porque hai que recordar que durante un ano Karen estuvo chamando á porta de todas as administracións, sexan distintas consellerías, sexa a Xunta de Galicia, sexa a Diputación de Pontevedra, sexan empresas daqui da localidade, aos que hai que agradecer que bote unha mau, que algunhas aldeas están sponsorizadas por empresas daqui de Nadal, que, por certo, habría que facer público ao final, cando rematen as aldeas, habría que facer un acto con todos aqueles que axudaron a que haxa as aldeas de Nadal, porque algo hai que facer, por que non? No, pero, a ver, déixame, Anxo, déixame argumentar. A ver, vale, agora podo falar? Se podo falar, digo, a ver, todo o que se fai en Lalín, co mes do cocido, co trimestre do cocido, con tal, por de alguna maneira é para favorecer o noso comercio. Quen se máis se favorece é a hostelería, sin duda, pero é para favorecer o noso comercio. En todo, é para favorecer o noso comercio. Por lo tanto, o comercio é un tema que temos que tratar e que, desde logo, vamos a intentar que tamén se adecue nalgúnas cousas aos tempos, porque o problema do comercio de Lalín que temos está... hai un análisis que fixo a EDE que pagou o Concello de Lalín. Bueno, o Concello de Lalín deu unha subvención a EDE, a EDE con esa subvención fixo dun tal Bouzón, e di ben claramente o que hai que facer o comercio de Lalín. Así que hai que aplicarse o conto, No. O último estudio que fixo Bouzón foi pagado pola subvención que nos lle demos a EDE. Por lo tanto, non estaremos tan en contra. Sí, pero o estudo que se fixo agora para implementar o que decía Bouzón
en algunhas cousas, en todo, eu sei que non se lle pode facer caso, pero en algunhas se lle pode facer caso, e desde logo o que pon aí está ben claro. Di que hai que abrir os fins de semana, e di que hai que buscar unha solución a que a xente que traemos a Lalín por outras circunstancias, chámese cocido, chámese aldeas de Nadal, chámese o que se chama, se lle poida poñer, digamos, quitarlle un rendimiento. E, por tanto, eso hai que facelo. E todo o que facemos, directa ou indirectamente... Bueno, eu non estou de acordo contigo porque o día de feira, o día 3 creo que cadrou o domingo, o día 3 de novembro, eu fui unha feira, había bastantes persoas, ao mellor había 2.500 ou 3.000 persoas na feira, eu viñen botar a quiniela, pagar o que debía das quinielas ali ao Café de Camilo, que estou na peña esa que se paga de vez en cando, e viña andando pola calle principal abaixo, no, pagas de vez en cando, pero somos todos, non son eu. Eu vou moitas veces ali pagar e dime, hoxe non pode ser, xa che farei a conta outro día. Bueno, e viña comentando con alguén que viña ao meu lado, non sei se era alguén do goberno ou alguén, que é unha pena que a xente que hai, ese domingo que non estuveran máis negocios abertos. E entón, dixen, home, aí hai un aberto, que eu non o coñecía, vou non a felicitar, entrei para dentro, é un chino que hai ali ao pé do Freud. Era o único que había aberto ese domingo, o único. Entón, a ver, eu xa sei que entendo que se é rentable teñen que abrir, de acordo? Se é rentable teñen que abrir. Pero, a ver, para que será unha cosa rentable hai que sementar. É dicir, cando montamos o primeiro ano as aldeas de Nadal non sabíamos o que íbamos facer. Acórdome, metemos 60.000 euros, creo que fora 60.000 euros, non? 18. O primeiro ano metemos 18.000 euros e nós dicíamos, isto das aldeas de Nadal, 18.000 euros valerá a pena. E metemos 18.000 euros e vimos que era bo, e ao ano seguinte xa metemos 60.000. Quere dicir que eu tamén creo que o comercio terá que poñer da súa colleita que para que crear a necesidade, se a xente sabe que hai comercio, a xente vai ali a Melide, moita xente vai o domingo porque hai tiendas, e hai a feira esa que fan todo igual que en Padrón. Entón está aberto todo o comercio local, máis as tiendas que van á feira. Entón, eu creo que aquí tamén hai que estudiar o tema, pero a xente, os comerciantes, tamén teñen que poñer da súa colleita para poder generar esa necesidade. Porque eu si sei que están abertos os domingos, o mellor acúrreseme comprar en domingo, porque agora a xente, dadevos conta que moitos comercios están abertos mentres un funcionario está, imagínate un funcionario hipotético de Lalín, do Concello, da Xunta ou do que sea, ou do ambulatorio. A horario que ten el é prácticamente igual co dun comercio. Entón, cando queren ir comprar, pois non está aberto. O mellor que aproveita para comprar o fin de semana. Entón, se cadra o mellor, habrá que cerrar ao mellor lunes e incluso lunes e martes. Bueno, un funcionario libra polas tardes, ten razón. Un funcionario non, pero un que traballe nun supermercado, por exemplo, un traballador normal dunha empresa do polígono tal, cando el sale de traballar está o chisme cerrado, e cando pode traballar é o fin de semana. Non, eu non estou de acordo contigo, Ariana. Eu creo que o mundo que toca hai que tocar a partitura que che poñen en cada momento. Entón, non é a esclavitude, é que ao mellor resulta que un comercio ten que estar cerrado lunes e martes porque vende menos, e ao mellor ten que abrir un domingo, e ao mellor ten que abrir un domingo porque o domingo aquí, ás veces, hai aquí, mira, algún domingo destes pasados, os restaurantes de Lalín estaban todos petados. Acaban de comer ás 5 da tarde, van dar unha volta por aí, se hai un comercio aberto, ao mellor compran algo. E se está cerrado non compran nada. E hai centros de persoas que o cocido é unha historia de éxito que temos que aproveitar entre todos. Entón, claro, eu xa sei que é difícil porque ao mellor, a hora de contratar persoal, ao mellor persoal po sábado ou po domingo é máis lioso, non teño dúbida ninguna, pero algunha solución hai que lle buscar. Desde logo, o comercio tradicional, nós tiñamos fama de bo comercio, Lalín tiñamos fama de bo comercio, porque cando había moita confección, había incluso autobuses que viñan aquí o fin de semana, pero viñan o fin de semana, aquí viña algún autobús, os sábados chegaban autobuses para comprar nas rebaixas de agora deste tempo dos comercios de roupa, daqui de Lalín, cando estábamos no boom, non? Entón,
Eu xa sei que é difícil, pero tenemos que adaptarnos. Desde logo, o clásico, facer o mesmo que se facía toda a vida, non vale. Porque hoxe, os rapaces novos hai que lle poñer de outra maneira, e os que non son tan novos tamén, porque eu ben vexo como a Amazon vai a máis cada ano. E iso... Co tema este dos escaparates de Nadal, ustedes convocaron o comercio, foron 30 e pico comercios esa reunión. O sea, que queda claro que o comercio de la línea é proactivo e está disposto a colaborar e a poñer a súa parte. Eso está claro. E foron aí porque, ao contrario, que outras veces que se lles convoca, non se lles di para que se lles convoca, non se lles pasa un orde do día e se lles solta ali 4 cousas, imos facer isto e outro. Entón, eu creo que primeiro reunirse cos comerciantes regularmente e sobre todo decirles de que se vai a falar, porque isto non funciona con que un abra o domingo No, a ver, e cada un vai a por día. eu sei que non é a solución máxica, non hai solucións máxicas. Desde logo, o que hai que adaptarse é aos tempos. E os tempos son distintos, entón, por bueno, e ao mellor incluso ao mellor algún comercio que vendía unha cousa se cadra vendendo outra, é moito máis rentable. Tamén non hai que ser inmobilistas, porque hoxe, por exemplo, cada paso veñen máis peregrinos, e nós, por exemplo, aquí non temos moito para vender aos peregrinos. Aí está o comercio de nin é inmobilista, nin é contrario a nada. O problema que está tendo o comercio, escoita, o problema que está tendo o comercio de Lalín clásico está o tendo en todo Galicia, en toda España, e non é un problema só de Lalín, e teñen o mesmo problema que a nós, ou peor, nalgún sitio case desapareceu. Non é que teñamos demasiadas cousas, pero aínda existe o comercio local. Nalgún sitio desapareceu prácticamente. E sitios como nós temos, pois, ben ver os restaurantes que hai outros sitios que máis grandes que a nós e teñen nunha mitad, un tercio dos restaurantes que nós temos. Ben, nós se podemos, Anxo, claro que queremos implantar o bono, pero necesitamos ter con que, e claro que necesitamos tamén queremos as aldeas de Nadal e as cousas que teñen que ver directa e indirectamente co cocido, a feira do mel, etc. Queremos ter cartos para eso e ás veces non temos para todo. Entón, se tuveramos, nós éramos os primeiros interesados en poñer eso. Nós vamos a intentar facelo. É un compromiso noso de legislatura e a min gustaríame que antes de que remate a legislatura nos ter feito unha campaña de bonos de comercio porque puxemos o noso programa electoral. Acertados ou desacertados, pero puxémolo. Por lo tanto, se non o puñeríamos, porque masoquista non somos. Ben, pasamos a votar, estamos todos de acordo, pasamos a votar. Votamos, por favor. Marcos, non me sale o teu, agora sí. Ben, Eu a favor. É unha tecla, ten razón, porque Begoña, di algo máis, senón non te creen. Manda unha señal de vida. Está aí, Ben, 19 votos emitidos, presenciales, un telemático, que son 20, polo tanto, 20 votos a favor, queda aprobado. Vamos ca moción do BNG, o punto 9, ten a palabra Paco Vilariño. Sí, bueno, eu, como son unha anotación de hipocresía do debate anterior, decía a concelleira de Comercio que falara con 3, 4, 5 comercios que lle beneficia agora, non? E que abren os domingos. Claro, es que aquí é tal a hipocresía que se gasta esta concelleira que para a EDE si que hai bonos, para os asociados da EDE si que hai bonos, se gastan 10.000 euros de cartos do Concello, esta concelleira lle dá 10.000 euros e este goberno a EDE para que os seus amigos teñan os bonos e o resto dos comerciantes non. Entón, os bonos neste Concello hai nos para un sí e para a maioría non. Paco, está che correndo o tempo da tua moción. Sí, non estou consumindo do que eu preciso. E depois é curioso, non? Tamén, claro, só falando do comercio das aldeas de Nadal e precisamente a responsable das aldeas de Nadal lle quitaron a delegación de comercio, non? Aí o deixo. Mire, no tema desta moción, para nós, bueno, despois de ver que vostedes votaron en contra dunha moción no pasado mes de outubro, onde pedíamos, bueno, precisamente por un dos problemas principais que ten o noso Concello, o noso entender, como é o problema da vivenda,
pois xa advertíamos do papel, obviamente, da Sareb, unha Sareb que se define coa finalidade de xestionar con compromiso social, ni máis ni menos que todos esos recursos que houve da crise do ladrillo, que se pagou con cartos públicos, e vemos como no noso Concello, existe unha política de vivenda cero por parte deste goberno, cero por parte da Xunta de Galiza, e pois a Sareb, que desde logo ten, fundamentalmente, digo, como máis reais a hora de sacar o mercado, como tres construcións, unha que sacou recentemente, que estamos falando aproximadamente de 150 vivendas que metería no mercado, pois estamos vendo como están, desde logo, servindo para especular e non, desde logo, para poñer no mercado e que a xente no noso Concello, nun dos principales problemas, insisto, como é que a xente poda ter acceso a unha vivenda digna e unha vivenda, desde logo, que en Lalín, seguramente, como en moitos concellos deste país, pois é a un precio desde logo inasumible e con escasez da mesma, non? Entón, entendemos que aquí sí que se podían meter no mercado un gran número de vivendas que axudaría a esa accesibilidade e que a nos, como Concello, sería moi importante que quen se quixera ou emancipar, obviamente, ou segundo, establecerse en Lalín, tivera onde, algo que a día de hoxe é prácticamente imposible co perxuicio que iso xenera, non? E o padrón municipal, pois vostedes saben que tamén non se vai aguantar só da forma que vostedes queren. E aquí, na Sareb, nos advertímoslo fai máis dun mes, que tiñan algo fundamental como é a caducidade das licenzas destas construcións que son de 3 anos, podendo pedir unha prórroga de outros 3, e que é máis que evidente que están máis que caducadas. Entendemos que esta é unha ferramenta, vostedes teñen, por certo, obrigación de declaralas caducadas, cousa que terán que explicar aquí porque non as fixeron transcorrido ese tempo, e que para nós, ademais, é unha ferramenta de poder negociar con eles para que, desde logo, se saquen inmediatamente ao mercado, porque en caso de declaralas caducadas, como é obrigatorio, pois, obviamente, lles traería un perxuicio grande porque terían que adaptarse ás novas condicións para darlle licencia, o cal, por iso digo que non lle sería nada rentable como eles queren, e obviamente estando en estado lamentable, por un lado, como pode ser os que están ali na Rúa Real, ou como, o Álvaro Cunqueiro, ou como poden ser as que están ao lado do centro de saúde, que xa son o resultado de que moita xente foi estafada nesa construción, e ver como, desde logo, están aí agardando para xogar co mercado e vendelas, desde logo, en paquetes, e non poñelas en paquetes, digo, en conxunto a unha soa persoa para que, desde logo, se revendan, pois entendemos que non podemos tolerar. Grazas, Paco. Turno para Soe, a quen lle dou a palabra. A Mario. Mario ten a palabra. Ben, pois vemos como ven a pleno novamente unha moción relacionada co tema da vivenda, o que quere decir a importancia que ten o asunto, non? Antes de nada, é preciso que todos tomemos conciencia en canto á problemática da vivenda e de acceso á vivenda que temos no noso Concello. É un problema que, evidentemente, non afecta só a Lalín, pero que é moi preocupante na nosa vila. E, como tal, dende as administracións públicas debemos tomar cartas no asunto para poder arranxalo. A falta de oferta de alugueiro, os elevados prezos da vivenda de nova construcción, a falta de fincas con calificación para edificar a precios asequibles, xunto coa crisis que se viviron nos últimos tempos, incrementa este problema, que, dende logo, afecta sempre ás familias máis vulnerables. A isto tamén axudan os edificios que temos en desuso ou sen rematar, propiedade do Saref, que podrían axudar a paliar o problema da vivenda, aínda que non a eliminalo, por suposto. En Lalín,
os inmobles propiedade da Sareb levan anos e anos paralizados e sin actividade. Dende logo, nós imos estar a favor da moción que presentan os compañeros do BNG e creemos que unha vez que se declaren prescritas as licenzas deberían facer unha avaliación das edificacións e as súas posibilidades de rehabilitación. E aquí tamén debe facer algo a Xunta que nos últimos anos non deu pau á auga. Chegan tarde. Construir máis vivenda. Eu xa sei que me van criticar isto. O PSOE gobernando 4 anos que o Partido Popular en 15 anos. Isto é así, porque hai datos. A política en materia de vivenda en Lalín é nula. E tanto así que nin sequera son capaces de continuar con iniciativas que a propia Paz Pérez solicitaba no ano 2017 cando estaban na oposición. Decía daquela, a prioridade son as familias. Hai familias que precisan máis axuda externa que económica en cuestión como a adaptación do seu fogar. Como sempre, das palabras aos feitos hai un treito. Vostedes levan agora 6 anos no goberno e non hai nada disto. Igual que non sabemos nada desa oficina municipal da vivenda para asesorar e tramitar que anunciaban no 2020. Nada máis. Moitas grazas. Gracias, Mario. Turno para compromiso. Ten a palabra Miguel Medela. Hola, bons días a todos e a todas. Bueno, está claro que esos edificios así parados é un problema tanto legal como tamén por a falta de vivendas, non? Igual que algún terreo que anda por aí, pois que está tamén parado, medio abandonado, non? Por esta empresa. Por eso pedimos que o Concello tome as medidas necesarias para que isto se cumpla ca legalidade, non? Vamos a estar a favor da moción. Gracias. Turno para o Goberno. Ten a palabra o concelleiro delegado de Urbanismo, Pablo Areán. Sí, primeiro, o PP votou en contra dunha moción súa porque xa lle dixemos por activa e por pasiva que temos un acordo coa Xunta para cederlles unha parcela no agro de la Linda Riba para facer vivenda de protección oficial. Segundo, queren que lle solicitemos a Sareb que lle transfira gratuitamente ao Concello os seus inmobles para logo poñeros a disposición da Xunta e facer vivenda pública. O Sareb está participado maioritariamente polo Estado. Que os faga directamente o Estado, que nos quiten a nós deste berenjenal. Digo eu. Quero, sobre todo cando din que van facer 300.000. Queren agilizalo e solucionalo? Coméntenllo a aquelas persoas que vostedes apoian en Madrid. Terceiro, queren a declaración, queren que declaremos a caducidade das licencias de dúas construcións do Sareb para presionalos, porque teñen que facer novos proxectos, adaptalos e salles moito máis cara a corda ca vaca. E, claro, como lle vai salir moito máis caro, o que van a facer é cedérnolo a nós gratuito. E así, claro, o problema é noso e da Xunta, que tenemos que facelo nós e asumilo nós. Eso sí que é defender os intereses do Concello e dos lalinenses. E, ademais, puideron vostedes declarar a caducidade e non o fixeron. A pregunta é, por que non o fixeron vostedes? Son 3 anos. Saben cal é a situación? A situación é que un dos edificios dos que citan na exposición de motivos está pendiente dunha licencia de primeira ocupación. Outros 2 están en consultas para sacalos adiante. Outro ten un posible comprador que tamén está interesado en sacalo adiante. É dicir, a cousa estáse movendo. Saben que estamos a facer nós? Estamos a intentar non poñer paus nas rodas, axudar e facilitar as cousas para solucionalas o antes posible. E saben outra cousa? Xa se lle advertiu ao Sareb e a outras promotoras que están en situacións similares de que tomen decisións pola posible caducidade das licenzas e incluso pola posible creación dun rexistro de solares con estas edificacións inacabadas. Perdón, que está mirando o tempo. O noso traballo está feito e a solución os problemas, por suposto, de vivenda non van a vir por estas actuacións. O que teñen que preguntarse é por que os propietarios non teñen no mercado os pisos e os teñen parados. Non os poñen no mercado pola nefasta política de vivenda estatal, onde se xenera inseguridade e indefensión, por exemplo, cos ocupas. A xente ten medo de impagos, de destrozos e de ocupacións, porque Sánchez e os seus amigos fan políticas que non os defenden destes usurpadores, políticas que penalizan os que traballan e benefician aos que non fan nada, e esa é a realidade. E votaremos en contra porque o único que pretenden é xerar polémica barata contra nós, contra a Xunta, contra o Goberno do Estado, responsable mayoritario do Sareb, que xa poden ver o que nos importará a nós, pero sobre todo porque non compartimos a súa forma de belixerante de facer política sempre con non
por diante sen comprender a situación de enquistamento que poden xerar ca súa decisión. Moitas grazas. Gracias, Pablo. Turno para Fraco Viariño. Hostia, mira, eu de verdade, antes estaba mirando... Antes enviélle... Bueno, quería que me dera o tempo, sin que me... Si total nunca che chega. Por eso, pois se mo quita menos. Antes enviélle a Belino un rollo que aparece en Twitter nunha página Galín que te vi, onde pon aí que cando falo eu pon así un corte de... Bueno, está co dedo en corte de manga dentro do bolsillo, en plan brincadeira, e agora tiven a mesma sensación con Pablo, non? Bueno, pois a única moción que non se vai aprobar para variar neste pleno vai ser a do BNG. E porque vostedes, desde logo, actúan no tema de vivenda por nós non en beneficio da cidadanía e si en beneficio dos seus amiguetes. Mire vostede, o que dixo pode dicilo co tono que queira, pero vostede como concelleiro de urbanismo e vostedes como goberno non é algo opcional, vostedes están obrigados, e neste momento que xa consta en moción plenaria, a declarar de oficio a caducidade das licenzas. Vostedes sáltense este acordo e saber as consecuencias que lle vai traer, porque o que están dicindo en pleno é o atrevemento de nós non vamos a cumplir a lei. É o que vostede acaba de dicir, e é moi grave, e así constará en acta. Vostedes nesta moción non teñen un debate político, teñen a obrigatoriedade de levala adiante. Ou, obviamente, teñen a outra saída, que pola que aposta, obviamente, que é a de prevaricar, e que, obviamente, haxa uns beneficiados, como está posible, hasta como vostede admitiu, onde di que hai un posible comprador, manda de leche, nos gustaría saber desde o BNG quen é ese posible comprador, porque precisamente o que estamos denunciando é que estes bloques de vivendas o que teñen que sair ao mercado é para a xente en termos de aluguer ou de venta, pero non desde logo que o que denunciamos que está facendo a Sareb, que é vendelos a unha persoa e depois esta persoa en función do mercado especula e obviamente sube e fai co prezo da vivenda cada vez sexa máis inaccesible no noso concello. Bueno, desde logo, a súa intervención de verdade é terrorífica. Está asumindo que prevarican. Está asumindo que é coñecedor de que a Sareb quere vender, como nós denunciamos, nun lote un edificio enteiro para despois, obviamente, sacar beneficio, como é moi lexítimo a quen se dedica a iso. Pero como administración local, que non me interrumpa, sinto, Pablo, vostede é dono das súas palabras, como administración local, como goberno que teña esa intervención, é desde logo terrible. Queres algo máis tempo, Paco? Non. Ben, a ver, estamos a finales de ano e o noso tono conciliador o que queríamos é aprobar as mocións todas. Cando tivemos a reunión de grupo, vímolas, pareceu-nos razonable aprobar a de Cuiña porque pensamos o mesmo, pareceu-nos razonable apoiar a do PSOE porque pensamos o mesmo, inda que non temos cartos para sacar os bonos, pero terémolos porque o principal é ter a idea, despois o resto xa se consigue. E a do Bloque tamén queríamos votar a favor, pero miramos por ollos contas, Paco, e ten máis prontas que a pros. E ti que eres un tipo listo, non me cabe a menor dúbida, pois sabes perfectamente que a hora de gobernar hai algunhas cousas que se poden permitir e outras non. O cariño, porque hai algunha cousa que pode molestar, que eu sei que non o falo porque é a túa rutina, pero dice, para que se beneficien os seus amiguetes. Os amiguetes que temos nós no Sareb, como comprenderás, son máis ben poucos, E o cariño que lle teño ao Sareb, eu e calquer concelleiro do goberno, Pablo tamén, é nulo. Porque... Bueno, o que quero dicir é que, a ver, os edificios do Sareb en toda España están como están. E aquí tamén están como están.
E nós temos dúas posibilidades. Claro que podemos caducar as licencias, claro que podemos caducar as licencias, pero se caducamos as licencias, o problema que nos podemos crear, se pode ter solución, é morrocutudo. Porque temos un problema grave. Tú imagínate, aquele edificio, aquele mamotreto que hai ali cerca do Carrefour, o grandote aquele é un dos que é do Sareb. É? O que está en Álvaro Cunqueiro. Sí. De acordo, Paco, pero estámoslo facendo, a ver, Paco, estámoslo facendo, mira, Paco, estámoslo facendo, prométovos que o estamos facendo, o que pasa é que non vas dicir esas cousas, estámoslo facendo, o que pasa é que eu podo vos asegurar que falar ca Sareb é moi difícil, pon a administración, xa non digo, eu non sei un particular, porque ao mellor os cadros particulares fan o mellor a través dos bancos ou por aí non o sei, porque ao mellor aí teñen outros contas. Para nós é difícil falar ca Sareb. A min gustaríame meter yo dentro a Sareb, e digo públicamente aquí, que me gustaría meter yo dente porque eu creo que abusa bastante. E gustaría meter yo dente, pero hai que ser razonables e hai que ver o que podemos fazer e o que non. Tamén é certo que o que está pasando na LIN pasa noutros sitios, non é teñonos a LIN machacados, non, é en general en toda España. Non nos tratan ni millor nin peor, simplemente nos tratan mal, como tratan en todos os sitios os concellos en xeral. Entón, nós temos un problema, e é que caducamos esa licencia e iso non o damos levantado, temos un marrón aí tremendo. Entón, sabemos que xa foron polo menos 2 ou 3 os que están intentando mercar eso. A ver se alguén o merca para poñelo no mercado, que é o que queremos. Nós queremos facilitar eso. Se caducamos a licencia, xa non o merca ninguén. E pois que facemos? Instamos ao Sareb a que o derrube. Non xo vai derrubar. Temos un problema. Mentre o demos arreglado, nós o que queremos é ser proactivos e intentarlo arreglar. Pero eu digo unha cousa, o cariño que lle temos ao Sareb, que lle veña a Dios e o vexa. O que pasa é que entendemos que algunhas cousas vanse arreglar polos datos que temos e outras pois van ter máis difícil arreglo, pero xa me gustaría. Entón, o que moitas veces o mal que me sabe polo ben que me fai. Non é que nós non queiramos utilizar as ferramentas que temos. Nós estamos chamando ao Sareb a presionalos. Claro que os presionamos. Pero o Sareb, honradamente, pasan bastante de nós. Todo hai que decirlo. Que ocorre? Bueno, se non queda... Probablemente. É que eu non teñades dúbida de que se algúns datos tedes, eu estou disposto, faltaría máis. Que ocorre? A mí o que me gustaría é agotar esas posibilidades, e se non hai posibilidades, cando xa vexamos que non hai posibilidades, ir a saco. Que é o que queremos facer? Porque a Sareb non me doi nada con que perdan cartos. Porque non se portan nada ben, nada ben. Porque moitas cousas podían estar arreglados se fueran normales. Porque nós temos un problema. A nós vou poñer vivenda no mercado. Nós, de feito, cedemos os solares alá, o que temos, un dos mellores solares que temos, cedemos a Xunta no agro de la Lín de Arriba. Precisamente para que faga vivendas de aluguer, que é o que fai falta na LIN, porque en la LIN hai máis de 1000 vivendas baleiras que non as alugan porque os propietarios teñen os medios que teñen. E aí ten razón Pablo. Hai tanta permisividade, hai tanta historia que ti nun piso tes un piso para alugar, meteches ali unha familia cun menor e non che paga, podelle botar terra. Bueno, pero como... Sí, claro. Pero, perdón, pero ora acentouse moito máis, Eu teño algún caso na familia onde tuveron unha experiencia mala e teñen un piso e dixeron que na vida o volvían a alquilar antes que se pudrira aí, porque tuveron unha experiencia moi mala. E, sobre todo, hai xente que ao mellor non lle fai falta os cartos e alquilo para ter no mercado, pero despois complica a vida. Pero en la LIN alquilarían máis se non houbera medo. Ben, Paco, non é un tema para debatir aquí. Na próxima xunta de portavoces que faremos agora en xaneiro, eu convoco vos os portavoces. Podemos declarala, claro que podemos declarar se queremos. Obligación,
si moitas cousas podemos facelas con obligación e tamén se pode, cando se lle ve un atisbo de solución, aínda que ao mellor non sea moita, hai que intentar facer o mellor o que é posible. E nós aquí o que queremos facer é o que é posible, Paco. Eu non teño un convite nunha xunta de portavoces que veña o concelleiro delegado Pablo e damos vos os datos exactos que temos nós. Tedes os mesmos datos que teño eu, os mesmos, os que ten el. O que quen está interesado en cada unha, quen veu por aquí, quen non, porque iso obviamente é protección. Quero dicir que me refiro a que hai intención desas do Sareb, hai quen as quere mercar. E nós preferimos que as merque alguén, inda que gane cartos, que as merque alguén e que arregle e que nos quite ese mamotreto de aí que estar parado como está. Pero de verdade positivo que as merque alguén ou positivo é que a Sareb as poña no mercado? Hombre, que máis nos gustaría a nós. Pero se lle declaramos a caducidade non as poñen tampouco no mercado. O que queremos é que as poñan no mercado. O gallá as puñera o Sareb. Mira, se as puñera o Sareb xa sería... Pero, escoita, se as puñera o Sareb xa sería mel sobre unha boa robada de pan fresquiño, Ben, vamos a votalo. A razón pola que votamos en contra esa, non porque queiramos proteger o Sareb, nada máis lexos da nosa intención. E eu que me comprometo é, Pablo, na próxima, quedas ti encargada, na próxima reunión de voceros, agora ao pasar Nadal, tamos vos os datos todos que temos do Sareb, o allá o Sareb as puxera no mercado, que podíamos bailar nunha palla sola, nunha perna sola, perdón. Votamos. A ver se vai poñer o disco dentro. Ben, 19 votos emitidos, a favor 8 de Compromiso, Bloque Nacionalista e PSOE, en contra os 11 presenciales do PP, máis un 12. Ben, hai por urxencia, temos un punto fora do orden do día que supoño que vos mandaron houve un error dun técnico da casa, non tuvo mala intención, houve un erro, entón, por urxencia cando non tiña que vir por urxencia, entón, pois esa é a razón. É a desafacción dun camiño que o explicamos no pleno. Neste punto ten que ausentarse a teniente alcalde porque ten unha incompatibilidade familiar e, polo tanto, pois non vai estar no debate deste punto, así que auséntate e empezamos co debate do tal. Entón, primeiro, votamos a urxencia. Votamos a urxencia, por favor. Espera, a ver. Espera un momento. Ahora. Faltas ti, Paco. A urxencia. Votos emitidos 12, só aparecen 12. Non, pero aquí pon votos emitidos 12, hai máis. A ver, 16, pon agora, 16, pero tiñan que ser 18. No, pero hai unanimidade, César. Estamos falando da urxencia. Bueno, apróbase con 17 votos emitidos por unanimidade. Vamos co fondo, vamos co expediente. Ten a palabra o concelleiro de Urbanismo para explicalo. Bueno, sí, este expediente trátase un expediente... No, eu votei, o que pasa é que non marcaría. No, decía, trátase dun expediente para desafectar un anaco de camiño dentro do lugar de Loucenzo, en Cercio. Os camiños que atravesan o lugar son como casi todos os lugares, son estreitos, son retortos, é difícil
circular por eles e non teñen ningún espazo amplio a modo de plaza que poidan utilizar. Entón, no medio do lugar de Loucenzo hai unha especie de illa cunha serie de construcións rodeada por camiños públicos e ao outro lado dunha parte dos camiños hai unha vivenda que é do mesmo propietario co desta illa. O propietario solicitou a permuta do anaco de camiño que separa a súa casa dos outros terrenos por unha parte maior dos terreos que verían ao lado contrario para unilos todos nun espacio público máis grande nunha especie de plaza. Entón, quedarían os terrenos da súa propiedade todos xuntos e diante un espazo grande a modo de plaza. Mais ou menos, para ter uns datos, o anaco de camiño que se quere desafectar é de 181 metros cuadrados, entón o sumatorio total sálenos que ganamos de espacio público a maiores do que xa existe 222 metros cuadrados. É dicir, o propietario perde terreo a favor do espazo público. É unha permuta, como salta a vista, beneficiosa para todas as partes, para o propietario, para o Concello e, sobre todo, para os veciños de Loucenzo que están de acordo con este cambio. Precisamos, para continuar con isto, desafectar o tramo do camiño para despois permutalo. Levouse a Xunta de Goberno, expúxose a público durante un mes, non se presentaron alegacións, conta con todos os informes favorables e precisamos traerlo hoxe aquí para aprobalo por maioría absoluta e continuar cos trámites pertinentes. Ben, comentar antes de que debatades de que cando facemos este tipo de cousas é porque hai unanimidade nas ventaxas para todos. É dicir, aí gana o Concello, que facémonos cunha placiña no centro de Loucenzo e ganamos 200 e pico metros máis dos que deixamos no camiño. Gana o veciño que fai a proposta, porque senón non a faría, porque apeza as súas fincas, e ganan os veciños que a unanimidade dos veciños de Loucenzo queren. A unanimidade non é un tema menor. Quero dicir que todos os veciños de Loucenzo queren facer esa placiña. Ali farías unha placiña non moi grande, pero unha placiña xeitosa. Sobre todo ali teñen maquinaria agrícola moi pesada para virajes e por aí, e venlles ben. Entón, queda ali unha placiña pequena, pero unha placiña ao fin e ao cabo, e unha especie de isla que tiña toda alrededor un camiño, pois queda cun camiño por un lado e quítase no outro. Entón, é deses casos donde o Concello, que somos todos, entendemos que ganamos, económicamente, sin duda, o que nos dan é moi superior ao que damos, o veciño gana e os veciños en xeral de toda a aldea están de acordo porque o beneficia para as súas transaccións, para andar por ali. Turnos de palabra. Paco. Ariana ten a palabra. Non pido palabra. Vale, perdón. Vos tampouco. Entón, pois, estamos todos de acordo, vamos a votalo. Podía votar. Se levara mal co veciño xa podía votar. Ben, votos emitidos 18, presenciales, un telemático, polo tanto 19, apróbase por unanimidade. Imos con roux e preguntas. Quen empeza por o bloque? Paco ten a palabra. Teño unha que non se me contestou antes, que volvei a Perdón, Paco, é que non sei que pasou aquí. Agora. Sí, digo que só teño unha pregunta, que o resultado da falta de contestación nun punto anterior. Entón, volvo a reiterar ao concelleiro de Seguridade que se vai entrar, se é capaz de asegurar que van entrar estas tres prazas, estes tres policías locais en tempo e forma para, obviamente, estar a finais, no mellor dos casos, do ano 2025 operativos. Respondo eu, Paco, porque aí creo que teño outra información que ao mellor non ten o concelleiro. En principio deberíamos chegar, pero non está claro que cheguemos. Dígocho polo que? Porque a Academia de Seguridade, todos os cursos que fai, retrasos. Todos, o sea, ten un curso previsto para un mes e retraso para outro, para outro, para outro. Non, está no é pa xaneiro. Bueno, se é pa xaneiro non chegamos.
Se é para xaneiro non chegamos. Este ano está para xaneiro. Pero eu quero pensar que xa verás como en marzo. O mellor equivoco. Este ano é a mediados de xaneiro. Pero vai ser xa seguro en xaneiro. A mí os datos que me dixeron é que normalmente que prorrogan sempre... E os datos que teño, por eso lle insistía, era... Hai concellos que, como nós, fan esas plazas e pídenlle prórroga ao sitio. Entón, é 15 de xaneiro e lle van deixar sobre 20 días para incorporarse, empezar por esos retrasos en febreiro, Nós, o 15 de xaneiro non damos chegado, xa xo digo. Pero eu espero que haxa moitos concellos como a nós que pidan prórroga e que fagan forzar unha prórroga. Moitos cursos que iban a empezar en maio terminaron empezando en setembro, outros que iban a empezar en marzo terminaron empezando en maio. Entón, aí se hai varios concellos que pidamos, e nós obviamente pediríamoslo que se retrase, pois igual os fan caso. E ao mellor non. E senón tamén non é o primeiro ano que fan unha segunda extraordinaria. E digo, ante esta contestación, que é terrible, porque é máis que probable que estas 3 plazas non sexan reais, entón, pola súa deixadez ata finais do ano 2026... Como non van ser reales? Non, porque se non entran en academia, terían que ir ao curso do 2026, por lo tanto, hasta finais de 2026 non serían reais estas 3 plazas efectivas. E entón, a miña pregunta é... Meteríamos auxiliares no grau. Sendo un goberno con maioría absoluta que presume de tan boa xestión, cales foron as razóns pola que todo o ano 2024 non se sacaron en tempo e forma estas prazas para, desde logo, agora non vernos con este auténtico problemón? Porque non nos dou tempo, simplemente por eso. Eu que penso o contrario, porque... E por que se sacaron entón plazas por que se sacaron en outros departamentos prazas que eran moito menos prioritarias que esta? Bueno, eso de moito menos prioritarias depende como vexa vostede. Que, por exemplo, mire, é que as prioridades son... Nós, por exemplo, tiñamos ahora ben dotado o servicio de urbanismo. Tiñamos un arquitecto a tempo parcial, co tema do fillo, que é Hervé. Tiñamos outro Javier Bugallo co 75% e tiñamos outro Antonio co 100%. Bueno, pois, aprobou unha oposición Luisa, que tiñámoslo ao 100%, alá se vai para a Xunta de Galicia, co cal xa quedamos mermados en urbanismo. Para nós, eu, honradamente, se teño que elixir entre un policía ahora mismo e un aparejador, eu quero ahora necesito un aparejador, non é que se non temos bloqueado urbanismo. Ahora temos que darlle prioridade absoluta, por exemplo, que non tiñamos, porque naide sabía que iba a aprobar esa oposición, como se chama, Luisa, e aprobou a oposición, márchache e deixate en chasis. Pero vostedes tamén falando de cuestións que non son a verdade. Eu estou falando de que... Por exemplo, as de obras que se sacaron, as da Brigada, en cultura, a ver, vostedes sacaron varias plazas, o sea, en todo un ano, as de policía local, as están sacando agora todo correr. É, desde logo, unha xestión nefasta. Bueno, vostede opina, sí, eu respeto. Pero, a ver, non é discutible o que eu opino. Quero dicir, se estamos falando que non entran en plazo, non será discutible. Estamos falando que se non entran en plazo, vamos ter estes policías locais a finais do 2026. Iso xa veremos. Non bote carros antes dos bois, xa veremos. Xa veremos. Xa veremos. E logo a Academia de Seguridade non pode facer un segundo turno para os concellos que quedamos fora. Por que? Se algún ano fixo, por que non o vai facer? Vostedes nunca foron de quedar fora, joder, sempre foron abandeirados de facer as... É que son un desastre. Oye, o día somos un desastre, pero cada ano aprobamos o presuposto en tempo e forma, con moito dificultad. No, levan 2 anos sin facelo. Nin eso lles queda para chulear. A ver. No, ese é un discurso que vostede tiña. Por favor, mire, non me tome polos señores do PSOE, que a semana pasada, Óscar Puente díxome a min, en vivo e en directo no pleno, díxome, o 23 vai ir ao Consello de Ministros as bonificacións da AP53. O 23 pasado, é dicir, estes días pasados. Dixo, o 23 vai ao Consello de Ministros a AP53, que ben o sabe o Bloque. Dixo ele ali, en vivo e en directo. Nos non, Bueno, dixo ele ali, está grabado, Dixo ele ali. O 23 non foron. A ver se van o 30, a ver se vai o 30. Eu se vai o 30 tamén me vale, Eu vou esperar a se vai o 30. Pero el dixo ali, claro, eu non sei por que o dixo, porque o 23 sí que foron as da AP9, pero as da AP53 non, Foron as bonificacións da AP9. Pero el dixo a min
que o Consello Próximo de Ministros do día 23 que se aprobaban as bonificacións da P53 e non se aprobaron. Se se aproban o día 30, bueno, ainda vez do 23 ou 30, dame igual, tamén non acepto. Pero, en todo caso, quero dicir que, a ver, nós non somos sospeitosos porque senón non as quitaríamos. Se non quixéramos ter policías locales, non as quitaríamos. Se non as quitamos antes foi porque non demos. Ou vos pensades, vos estuvestes gobernando, sabedes que moitas veces queres quitar as cousas e non salen, non andan. Non andan porque, ao mellor, faltalle o responso do secretario, faltalle a solución do interventor e faltalle, pois, calquera outra historia de... Ahora é culpa do secretario que non serán as tres plazas. No. Digo que vostedes deben saber... Os que gobernaron, eu podo entender que Anxo non o sepa, ou Mario, pero ti sí. Aquí, moitas veces, cando decides unha cosa, eu podo asegurar, e aseguro, que eu dei orden ao concelleiro e ao de personal, a Román Pérez, dei orden antes do brao de sacalas inmediatamente. E se non sacaron antes foi porque non deron. No, porque a orden tiña por incapacidade política, manifesta, ademais. A culpa é nosa. Ben, aclarado o tema. Más preguntas? Anxo. Que? Outro día... A ver, espera, que isto non vai. Ahora sí. Outro día presentaron un libro, creo que o escribiu vostede, non? É unha boa pregunta, sí. No, pregunto en serio, non sei. Pero edita o Concello ese libro? Bueno, o Concello colabora, pero editámoslo nós. Pódese... Onde está disponible ese libro? Agotouse, pero vamos facer unha chirma. Vale. Pero fago teu con unha. Nada, e despois... Fago teu con unha. Un rogo, home, ahora que falaba de Óscar Puente, podía aproveitar... No, eu se o fai o día 30 estou encantado, No, digo, pero podía aproveitar no Senado, xa que falou con el, e é un cargo relevante do PSOE, para decirlle todo eso que nos di aquí todos os meses, decirlle a él ali, todo o que pensa vostede do PSOE e tal. A ver. Era máis oportuno... Anxo, a min, ti non me conoces. Ti non me conoces. No, pero vin a intervención. Eu digolle o que faga falta. Pero digoche unha cousa. E o Óscar Puente teño que pedirlle, estou algún día, espero que me reciba, e Óscar Puente teño que lle pedir a circunvalación de Lalín, que foi aprobada na época de Cuiña Pai e Cascos, a circunvalación que sale desde o polígono Lalín 2000, vai pola cima pola onde aterrizou Loriga, vai pola cima da reta de Goiás, vai por onde estaba a antigua Nudesa e vai a Catasós. Esa circunvalación que foi feito o proxecto por Álvarez Cascos é sometida a información pública e máis, os GPS hasta te mandaban por ela que non existía. Eu necesito pedirlle un trozo deso, non todo, pero polo menos desde a carretera de Lugo hasta o polígono Lalín 2000, a ver se o fixera, porque así podíamos ter acceso nós a que vai ao polígono Lalín 2000, que non la cederan, porque senón non a ceden, porque é un lace da Nacional 640 que a 525. Entón, quería pedirlle iso e tamén lle quería pedir o esforzo de que o apeadeiro que hai a medio facer en Botos do AVE, non digo que pare o AVE, pero se para o primeiro da mañá e o último, como fan en algún sitio, xa nos vale. Se para o primeiro e o último de volta, xa vale. Eu sei que vale 10 millóns de euros. A opción pequena vale 7 e a opción grande vale 10. Pero no montante do AVE non é moito pedir. Quero che dicir que se eu lle quero pedir que a ver se é posible, que ao mellor non o fai o apeadeiro do AVE e máis a circunvalación, se lle digo o que che digo a ti aquí, ao mellor non me atende moito. Non creo. Pero o interés de Lalín está por encima. Se o fai eso, non teñas dúda ninguna. Se me fai a circunvalación e o meu apeadeiro, fillo adoptivo. Bueno, bromas aparte, a ver, Anxo, o debate político é o debate político. Eu se lle podo quitar a un ministro, oye, unha das subvencións máis grandes que nos dou España foi Pepe Blanco, era o ministro do PSOE, e dou uns 2,4 millóns de euros, só daba 1 millón de euros, ya nos dou uns 2,4. E eu non teño grandes encantos para seducilo, simplemente lle expliquei o que me parecía de xusticia. El aplicou a súa galeguidade que usa que honra, e eu estou agradecido. Vostede xa sabe que, a pesar de todo, o compromiso do Partido Socialista con Lalín está
por encima de todo. A ver, eu iso espero tamén. Eu non teño ninguna dúbida que se de vos dependera non habría dúda ninguna. Eso xa non teño ninguna dúda, entendes? Ben, algunha pregunta máis? Sí, Mario. O que non podo deixar acabar o ano sin preguntar a Belino polo marcador do Manolaxo Cortizo, que era algo que estaba feito, pero imos os domingos... Eso va a ser culpa de Pincho. Bueno, a pregunta queda aí. Outra que, máis que unha pregunta, é un reproche, Abelino. Por que non se encenden as luces de acceso aos servicios do Arena desde a grada os días dos partidos? É o terceiro partido que están sin luces. A xente baixa coas linternas porque corren peligro de caer. Mira, eu douche un consello, pero de ben, de verdad. Ti se lle dis a un directivo onde está o automático que sube, que encende e apaga, eles mesmos calquera directivo ou directiva, encárganse eles de encendelas e apagálas. Eu estou de acordo con Mario, Belino. Eu estou de acordo con Mario. É que eu facía cando era presidente, que pasa que agora non me toca. Non sabes, que cando pasa unha persona que se active, é pois que se apague. Porlle unha célula desas, pasa unha persona, e que prenda 3 minutos e pois apaga. Porque é certo que non se ve que a xente pon as linternas dos focos. Se se pode arreglar, é un borrogo, de razón. Pois nada máis, isto son as miñas preguntas. Ti, Rafa. Sí, simplemente nesta derradeira intervención plenaria deste ano para desexarles a todos un bo ano 2025, a todo o pleno, a todos os vecinos os que representamos, un ano 2025 no que sen dúbida caerá despois do acordo plenario a taxa de reposición, haberá abonos do comercio, quitaremos os colectores da rúa Joaquín Loriga e ensinaremos de os dentes a Sareb, os bonos de comercio non o sei. E ensinaremos os dentes a Sareb a pesar do voto en contra e, grazas a Deus, por fin, esperemos que teñamos rebaixa na P53. Feliz ano a todos. Bueno, que sepades que estaba vos coitando o pleno César, está un pouco cabreado porque dalle moito traballo ter as plantas, aquelas da principal, bastante cuidadas, e non están tan a selva como dicides vos. Aquelas plantas son medias selváticas elas, pero é parte do encanto. É parte do encanto. E César pasa ali moitas horas sin ninguén lle mandar, porque eu o que quero é que yo digo á empresa que fai a chirma. Non ten razón. Aí se cadra ao millor as plantas que se puxeron, había que haber posto outra caste de plantas. Outra caste de plantas. Rafa, ese proxecto, esas plantas que van aí metidas tan cerca dos coches que sabemos que non as respetan, porque non as respetan, respetas algún, outro non. De feito, multamos a coches que estaban aparcados encima, literalmente, de todo. É dicir que ao final a xente respeta pouco. E esas, claro, a calle... Esa rúa, para que esas plantas estén ben cuidadas, pasan porque as plantas, algunhas, habría que complementalas con outras, probablemente con azaleas ou por aí, que son máis duras, e esas algunhas, o problema é algún condutor malo, malo me refiero, que non mide ben, pois que as pisa. Que había un? Pero escoita, pero as plantas, esas plantas son bonitas. Cando en primavera botan aqueles luz para arriba son bonitas. A ver, son bonitas e están ben. Mira, eu xa me fixen a elas, agora xa as vexo bonitas. Bueno, eu tamén vos desexo a todos feliz Navidad, comentarvos que se non hai novedade van nos dar a antigua nave de Portadeza, o IGAPE dánola para o Concello, é unha boa... É mal feita no sentido de que son moitas daqui e dali e tal, pero suman 10.000 metros cuadrados, que é unha barbaridade, 10.000 metros cuadrados, e van nos a ceder ao Concello gratuitamente, o IGAPE, e témolo.
Non, pero é que conflito houve hoxe no pleno. Non, para dicírvolo a vos, porque vamos a firmala dentro de pouco. E tamén para comentarvos que, coño, algunhas cousas faremos ben no cocido cando é unha anécdota que vos conto para que saibades. Ao viaxar en avión había a revista aquela de Iberia que está en todos os vuelos. E no seu momento, para facerlle publicidade ao cocido, quixemos facer como se chama? Quixemos facer unha página. Esa página, que pagámola con a subvención da Diputación en mar da Xunta, en mar do Concello, costarános daquelas unha página inteira na revista de Iberia, costarános 15.000 euros. 15.000 euros. Hai anos, hai o mellor 20 anos ou máis. Bueno, pois que saibades que sin pagar un duro van facer un reportaje da Feira do Cocido. Para esa mínima revista, e o Concello non vai pagar nada. Vaise presentar no stand de Japón en Fitur, non sei se os japoneses tiveron algo que ver co asunto ou non, vaise presentar ali, e entón, pois, bueno, que sepades que se soubera que cotizar valía 100.000 euros. Vale. Bueno, feliz ano a todos, vémonos no concerto de fin de anos que vaiades. Levantamos a sesión, César.